Vale, xa vai. Moi bons días. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario que, como sabedes, como saben todos vostedes, foi cambiado para o día de hoxe. Entón, imos co punto 1, que é a aprobación, se procede, da acta número 3 do ano 26 da sesión ordinaria celebrado o 27 de marzo deste mesmo ano. Algúna intervención? Non hai intervención. Votamos entón. Sigue faltando un. Claro, falta luz. Falta luz Iglesias. Vale. Ben, votos emitidos 18, a favor 18, en contra ningún e abstención ninguna. Apróbase por unanimidade. O punto 2, decretos da Alcaldía da Arconta. Ten a palabra o señor secretario. Sí, buenos días a todos. Señor alcalde presidente da Conta. Espera. E logo porque non me vai. Vale. Ten a palabra, César. Xa, non? Sí. Buenos días a todos. O señor alcalde presidente da Conta da relación de resoluciones que dictou dende a data da última convocatoria, do día 24 de marzo, o decreto número 242, hasta o día 21 de abril, o decreto número 340. Todos ustedes teñen copia, poden obterlas e quedan enterados. O punto 3 é a toma de posesión do novo concelleiro do Grupo Municipal do BNG, don Manuel Carbón Tallón, tras a renuncia de doña Ariadna Fernández González. Sí, exactamente, Manuel Carbón. Ben. A ver, que veña para acá. Venga. Carbón, vas para acá. A ver, bueno. Sí, prometo, por imperativo legal, e comprométome a defender os intereses da veciñanza de Lalín e do pobo galego. Muy bien. O punto 4 é a toma de posesión da nova concelleira do BNG, doña María del Carmen Fernández San Martín, tras a renuncia don Francisco Xavier Vilariño Taboada. María del Carmen. Si prometo por imperativo legal que comprométome a defender os dereitos e intereses xerais da veciñanza de Lalín e o pobo galego. Moi ben, os pasen a ocupar os seus escanos e imos co punto 5, polo que me di a tenente alcalde, co punto 5 é máis o 8, que é a dación de conta da liquidación do orzamento do exercicio, ainda que é unha dación de conta pois para que poidan intervir, o punto 5 e o punto 8, que os debatimos en conxunto, aínda que despois os votemos por separado. Sí. Vale. O 5 é unha dación de conta, é quedar enterado, é a liquidación. O 8 sí que hai que votar. Vale. Aquela rubia que é. No, aquela de la...
que viña Monse con Bosco, e non a había visto hasta agora, e foi miña compañeira de batalla alá en... como se chama? No Sáhara. Alá estuvemos unha semana facendo a mili. Pois moi ben. Pois benvidos, tanto Carbón como María de Carmen. O vosso nombre de pila, eu te dixo como Mari Carmen. María del Carmen ou Mari Carmen? Mari. E ti, Manuel. Ou Carbón. Bueno, eu tamén son crespo, Carbón. Pois Carbón. Pois moi ben, benvidos aquí, ben vedes que somos xente pacífica, debutades os dous xuntos, isto pois non se dous todo agora, polo tanto, con toda a tranquilidade do mundo, non vos preocupedes que cometeredes erros como cometemos todos, faremos cousas ben e faremos cousas mal, vos, ante todo, tranquilidade. Sodes uns representantes do povo, e ainda que non estemos de acordo nos posicionamentos, a nivel persoal é outra cousa totalmente distinta. Así que benvidos e moitas gracias por estar aquí. Imos co punto 5, que é unha dación de contas, pero había dito Maripaz que o punto 5, como ten concomitancias co 8, que é a aprobación do Plan Económico Financiero, de facer un debate en conxunto, que había desfalado. Alba, contigo tamén. Vale. Entón, o que facemos é que debatimos estes dous, facemos un único debate con esta... Sí. Achega un pouco as portas, Cecilia, por favor. Entonces, o punto 5 e o 8, como digo, e logo o 6 e o 7, que tamén son modificacións de crédito e recoñecemento, un é consecuencia do outro, tamén nos podemos debatir en conxunto. Entón, se vos parece, imos co punto 5, que é dar conta, señor secretario, ten a palabra. Pero é o 6. Pasámolo e debatímolo despois. Debatímolo no punto 8, agora pasamos ao 6. Agora pasamos ao punto 6. Entón vamos co punto 6. O punto 6 e o 7, debatímolos en conxunto. Vale. O punto 6 e o 7, o 6 votámolos en separado. O punto 6 é a modificación de crédito extraordinario e suplemento de crédito número 1, e o recoñecemento extraoficial de crédito número 9. Ben, para o mesmo, pois, ten a palabra ti, Maripaz. Moi bons días a todos e a todas, e antes de nada, pois tamén darlle a benvida a Mari e a Carbón ao fragor aquí do Salón de Plenos. Quizá pois estrenades nun pleno que se presume que pode haber así un pouco de acaloramiento polos temas que tratamos, sobre todo os económicos, pero bueno, o que dicía o alcalde, que fora daqui pois somos todos ben avenidos e con boa convivencia. Bueno, pois neste punto o que vamos a tratar é que da liquidación do 2025 recolle a existencia dun remanente de crédito de tesorería pola cuantía de 4.099.447,78, ademais de marcar estabilidade orzamentaria positiva e un volumen de endebedamento a 31 de decembro de 7.660.329,36. Iso sí, indicar que está dentro dos límites legais, pero tamén é certo que recolle un superávit do Concello por importe de 702.345,55. Dese superávit hai que indicar, así o reflexa a señora interventora no seu informe, que teñen que o destino dese superávit orzamentario ten que ir para reducir endebedamento. Polo tanto, o fondo deste expediente é nesa línea. Entonces, a 31 de decembro quedaban unha factura conformada na aplicación na 413, que a que recolle e a que se vai a tramitar, que é referida á certificación de medición final do contrato de saneamento da zona Lalín Sur pola cuantía de 118.929,33 euros, e unha segunda tramitación vai reducida íntegramente, que é a diferencia que queda, a amortización dos préstamos vixentes a día de hoxe.
A cuantía sobrante é un importe de 583.416,22 euros e esa, como digo, vaise destinar a amortización de préstamo a largo plazo que estaba tramitado. Concretamente, é o préstamo da entidade bancaria CaixaBank. Dito isto, pois faise a modificación para dotar de crédito e reducir, polo tanto, pois o endebedamento que se ten neste momento por ese orden. A factura 118.929,33 e a amortización anticipada de préstamo 583.416,22. Este sería o que representa o expediente da modificación de crédito. E o expediente de recoñecemento extraxudicial pois sería levantar a nota de reparo, aprobar o recoñecemento extraxudicial e proceder á aprobación tanto da certificación como da amortización do préstamo. Nesta primeira intervención nada máis e qualquer outra cousa pois a debatimos. Moi ben, empezamos por vos. A quen lle dou a palabra? A ti, Mari. Mari, ten a palabra. Perdón, nas intervencións poñemos 3 minutos, algunhas son de 5 minutos, outras de 3, marcan aí a pantalla, pero se necesitades algún minuto máis, por decidilo, vale? Antes de que acabe o tempo, pois pedides ampliación do tempo e normalmente non hai problema. No, pero quedamos de falar o 5... o 5 e o 8 conxunto. E o 7 e o 6 tamén conxunto, ou sea, debate conxunto e votación separado. Entón, agora estamos co punto 6, que é a modificación de crédito. 6 e 7. A modificación de crédito, o crédito extraordinario e o suplemento de crédito. E tamén o recoñecemento extraxudicial. Ten a palabra Mari. Xa está. Cando queiras, Mari. Bo día. Por cuestións evidentes de falta de tempo para consultar a documentación, non imos intervir nos temas económicos, mas neste punto sí que imos dar a nosa opinión política porque dende o BNG levamos moito tempo advertindo o que ia acontecer. Moi ben, Mari. Turno para o PSOE, ten a palabra Alba Forno. Bo día a todos e a todas e benvidos aos novos integrantes da Corporación e do Pleno. Sorte para vós, porque será tamén sorte para nós e para todos os lalinenses. En canto a este punto, como ben dicía Paz Pérez, ven a ser un recoñecemento de factura extraxudicial. Neste caso, o que vamos a facer é utilizar o remanente para pagar gastos do exercicio anterior. Falo, en primeiro caso, dos 118.000 e pico euros que se van a utilizar para pagar unha factura do ano 2025 e, por outro lado, eses 583.000 que van para amortizar débeda dun préstamo de CaixaBank. Eu creo que estar a estas alturas, a mediados case do 2026, pagando facturas do ano pasado do saneamento la Linsur, que está un pouco fora de prazo, un pouco fora de lugar, pero, evidentemente non vamos votar en contra porque é un gasto que sí que se fixo, a empresa sí que fixo este gasto, entón, ten todo o dereito do mundo de cobralo, co cal absterémonos neste punto e daremoslle para adiante. De acordo, dicirche, Alba, que non dixeches con cargo a remanente, non vai con cargo a remanente, vai con cargo ao superávit. O superávit, perdón. Doucha a ti, Teresa, te la palabra. Bos días a todos e a todas, benvidos Mari e Carbón. Nada, discrepo no fondo xa, Paz, que decías ti, porque o problema de que veña este expediente é porque hai un gasto que se acometeu durante o ano pasado que non tiña crédito. Entón, por eso foi a partida 413. Entón, presume, sacou peito dicíndonos que había superávit. Sí, hai superávit contable, efectivamente. Xa sabemos que as reglas son as que son, viñámoslo advertindo e creo que hoxe vamos a debatir sobradamente sobre isto. A interventora sí que aí foi
leu o que nos decía e por primeira vez vanlle facer caso no sentido de que van a amortizar débeda. Debe ser a primeira vez que amortizan débeda porque houve superávits que nin siquiera se molestaron en firmar o decreto e preferiron pagarlle xurros aos bancos. Vostedes deben, ademais, facerlle caso á interventora. En este informe falaba do nivel de endebedamento do 38,73. Non sei que advertencia lle fará cando ao final deste pleno teñamos un nivel de endebedamento do 60,15. Para este primeiro punto, nada máis. Moitas grazas. Gracias. Gracias, Teresa. Ten a palabra ti, Maripaz. Pois, evidentemente, dadas as intervencións dos compañeros que lle precederon, pois me vou a referir a vostede, Teresa Varela. Vostede, na calidade que tamén ten herencia na Concellería de Facenda, debería saber perfectamente, como dixen nas miñas verbas, que esta factura ven porque é unha certificación dunha medición final dunha obra. Ben é certo que os directores de obra sí que deben de ir anticipando, pero hasta que chega ao final da obra non se descoñece o importe. Entón, non veña aquí rasgándose as vestiduras de que o Concello non fixo a previsión, nin a Concellería, nin o Grupo de Goberno. Creo que pode afirmar de outra maneira, pero é certo que é algo que radica dunha obra demandada pola veciñanza e que, bueno, pois vostede como previsora que é e que lle gusta tamén ler con todo o detalle os informes técnicos, pois, bueno, pois tamén vostede no seu momento, pois, bueno, faría, pero, bueno, isto radica dunha obra importante para a veciñanza e non creo que vostede teña argumento para decir que esa obra non se fixo. O argumento que pode empregar vostede é que, sendo concelleira, pois non destinou unha aportación para facer unha obra importante como son os saneamentos. Xa anticipa vostede o do endebedamento. Pois eu tamén me anticipo na resposta, según lei o que pon a señora interventora, tamén pode decir das súas verbas non lanzar palabras xa atemorizantes, sino que pode tamén pronunciar o que a señora interventora manifesta que son recomendacións, o que todos sabemos o que significa a recomendación. Por responsabilidade, evidentemente, si se paga esa factura, porque é un proveedor que fixo a obra e hai que pagarlle, e polo que respecta á amortización anticipada dos préstamos con CaixaBank, tamén lle anticipo que, efectivamente, nós como Grupo de Goberno, tramitáronse distintos préstamos para obras que ninguén dubidou. Se vostede o dubida, pois maniféstollo aquí tamén a veciñanza, que eses créditos para os que iban destinados pois non está conforme con esas actuacións. Desa amortización anticipada, si nos queda todavía unha parte do préstamo de CaixaBank, pero somos conscientes, somos rigurosos e facemos xestión para poder ir solventando. Rematei a miña intervención. Alguna intervención? Alguén quere intervir? Ti queres intervir, Alba? Queres intervir? Teresa, está a palabra. Eu vou intervir porque creo que o fixen dun xeito moi construtivo, Paz. Cando alguén intenta tapar o sol con un dedo é porque algo ten que ocultar. Porque eu só dixen que isto viña dunha factura do ano pasado que non tiña crédito para gastar. Cousa que vostede se ratificou na súa exposición. Entonces, que quedou nun caixón para pagar este ano con cargo a un superávit, porque nin siquiera no orzamento previro. Unha certificación de obra, vostede sabe, como a min, que temos un porcentaxe para meter no caixón, porque a certificación de obra vai oscilar nese porcentaxe máis menos. Entón, pode facer unha previsión á alza ou restritiva, pero pode facer a previsión. Entón, cando vostede xa ven anunciando cousas e na súa defensa fai un ataque, volvolle reiterar que non se pode tapar o sol con un dedo. E aquí non falamos de que os investimentos que se fan con cargo a créditos. Estámoslle falando da súa nefasta xestión económica. Entón, non desviemos o punto de atención. Moitas gracias. Ben. Que dicías? Ben,
o sol non se pode tapar cun dedo salvo o día 12 de agosto. Ese día podémoslo tapar. Ben, inda que cada un fala da feira según lle vai nela, é normal. Agora, a feira de onte, si era de onte. A de onte era a feira da porreta. Chamanlle a feira da porreta porque cando se compraba o cebolo, os primeiros pimientos e os tomates. Entón, non sei por que chama da porreta, pero será por eso. Polos porrales. Bueno, pois claro, o dos porrales, xusto, polos porrales. Era a feira dos porrales. A ver, digo que cada un fala da feira según lle vai nela. E é normal, e é lexítimo. E vos defendedelo vos e nos defendemos o noso. Pero cando faz unha obra, sabedes que o 10% pode ser liquidación, pode haber complementarios, o sea, pode haber, en calquera obra que axudicas, pode haber un reformado que pode ir hasta un 20%, un complementario que pode ir hasta outro 20%, e unha liquidación que pode ser hasta o 10%. Obviamente, normalmente, nós nunca facemos reformados nen complementarios, facemos como moito liquidación, como moito, algún liquidación leva. Entón, cando che meten a liquidación, ti cando tes para licitar o que tes para licitar, na máis. Entón, claro que podías prever, se tes para licitar 10, pois porlle o 10% máis e xa está. Claro, pero que non fai? Que non fai? Home, claro, non seamos unha papistas co papa, claro que o podemos facer. Se nos sobraran as habilidades, claro, podíamos ter aí un caixón de xastre e valía para esas cousas. Entón, xa bastante facemos cos problemas que xurden, porque nos alcantarillados xurdiron problemas como en todos os sitios, pero xurdiron problemas, houve cambiar depuradoras de sitio, porque Augas de Galicia puxenos algunha pega, houve que cambiar algún trazado que ao mellor iba por un eido que o señor que dixo que deixaba pasar chegou a hora e non deixou pasar, e houve que fazer ao mellor unha circunvalación, por así decirlo, do tubo. É dicir, hai pequenas modificacións que é imposible prever hasta que estás no taxo. Ou de repente que aparece unha infraestructura que vas cruzar, por exemplo, cando temos que cruzar a carretera, e che di o fomento que por onde queres cruzar que non podes, que ten que ser máis abaixo ou por outro lado. Entón, iso é realmente o que ocorre con os alcantarillados e con Fenosa, cos suministros que ten que dar, como para bombeos e para depuradoras que levan as que levan parte eléctrica, pois os custos desos pois disparáronse exponencialmente, non? Entón, ao final, pois o que ocorreu con os alcantarillados é que temos que fazer unha liquidación que non chega nin ao 10%, debe ser o 8 e pico, ou 9, non sei canto é, e non chega nin ao 10%. E esas cousas van a ocorrer en casi todas as obras. E que non as teñamos previstas e que teñamos que recurrir a unha solución como esta, iso ocorre en moitísimos concellos. Eu deberíame decir, salvo naqueles que non fan nada. Se non fan nada non tes endeudamento, pero se faz cousas é normal que cando fagas cousas que veñan estes pequenos flecos. Estes son os flecos dun proxecto importante, dunha parte dun proxecto importante que son os alcantarillados que metemos no rural, como ben saben, no mandato anterior e máis neste, van alá case 10 millóns de euros, que a ver que concello meteu 10 millóns de euros en alcantarillados en Galicia, salvo algunha cidade, eu creo que moi poucos. E, desde logo, en alcantarillados rurales 10 millóns non meteu ninguén. Eso podo asegurar dos 313 concellos que no rural meteran esa cantidad de alcantarillados en ningún caso. Por lo tanto, bueno, pagámoslos con cargo superávit e a outra parte amortizamos crédito. Unha parte vai precisamente, unha parte pagamos a factura esa, ou a liquidación, mellor dito, e a outra amortizamos crédito, que despois xa falaremos largo e tendido nos puntos seguintes. Entón, vamos a votar o punto 6, que é a modificación de crédito extraordinario e suplemento de crédito. Entón, votamos o punto 6. Espera. A ver, agora vai. Agora. Faltame un, te faltame dous. Faltame ti, Carbón. Ahora sí. Votos emitidos 20, que falta Mariluz. Votos a favor 12 do Partido Popular. Votos en contra 4 de Compromiso e abstencións 4, 2 do BNG
e 2 do PSOE. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 7, enriquecemento extrajudicial, que emana do outro. Volvemos a votalo. Votamos o 7. Mario, non lle deches. Votos emitidos 20, a favor 12 do Partido Popular, non 4 de Compromiso e abstencións 4, 2 do PSOE e 2 do BNG. Apróbase por maioría, queda aprobado por maioría. E agora imos co punto 8. Non sei se sería referíase a os tempos. Perdón, Os tempos. Sí, expediente de aprobación do Plan Económico e Financiero do Concello de Lalín. Como dixemos, isto discutímolo conxuntamente co punto 5. Entón, se vos parece, facémolo con 5 minutos e despedindo a ampliación. Parecevos? Ben, entón, empezamos por BNG. Mari, ten a palabra. Verdade financeira de Lalín ao Espera pleno. un momentiño que non me Perdón. va este cacharro. Espera, ahora. Xa vai. Mari, Sí. cando queiras. Chegou a verdade financeira de Lalín ao pleno municipal. Lamentamos os dos novos concelleiros do BNG ter que estrearnos neste salón. Perdón. Bueno, se é unha dación de conta, o 5 primeiro había que dar máis. Vale, entón intervimos primeiro. Perdón. No, digo que é que aquí confundeunos o punto da dación de conta. O punto da dación de conta, falamos para non intervir no da dación de conta de discutir conxuntamente a dación de conta do orzamento do exercicio 25 e máis o punto 8, que é a aprobación do Plan Económico e Financiero do Concello de Lalín. Entón, intervesti primeiro. É que, claro, o PEF surge da liquidación, entonces o debate casi é... Bueno, pues, o sea, É PEF, claro. É PEF, claro. Bueno, pero entonces intervesti primeiro. Ben, moi ben. sino que salía o resumen da liquidación do Concello de Padroado e despois xa empezades. Pois No. tú, como es de acción. Pero, claro, que máis dá? Le ti, Paz. Xa, ven, empeza ti. Bueno, pues vamos a lado. A ver, espera un momento. Ahora sí, ahora xa puxo. Vamos a cando queiras. Pois se necesitades máis tempo xa mo dis, vale? Vale, moi ben, gracias. E a vos igual. A miña intervención vendo, pois os resultados das participacións de cada un dos grupos políticos ao longo destes días, desde que se deu a conocer pola parte do goberno, pois, casi me plantexei facer un resumen do que significa un PEF, porque ao mellor non todos o temos claro o que significa un PEF. Entonces, vou empezar a miña intervención indicando que é un documento, non é nin obligatorio nin voluntario, senón que é un documento obligatorio do axuste á planificación a corto plazo e que se activa. Hai que facelo cando se incumple os obxectivos da estabilidade presupuestaria. Pero, aí é onde vamos a entrar o tema, porque podese incumplir a estabilidade presupuestaria, deuda pública ou a regla de gasto, que é aquí o que nos afecta concretamente ao Concello de Lalín. Nese caso, temos que levar unhas medidas correctoras para leválo a cabo e debense incluir as causas do incumplimiento, que neste caso é haber superado o gasto computable do exercicio anterior nun 8,14%, cando o que se permitía era un 3,20%. E tamén se deben de incluir nese documento as proyeccións para os exercicios seguintes, que neste caso afecta a dúas anualidades, 26 e 27. E debe contemplar tamén as medidas de axuste. O incumplimento da regla de gasto, xa entrando no que significa para o Concello de Lalín, é que se gastou máis do permitido con respecto ao exercicio anterior. Pero iso non quere dicir para nada que o Concello este endebedado, nin moito menos non significa iso.
O endebedamento, efectivamente, é unha ferramenta que teñen as corporacións locais, e a LIM non vai a ser de outro modo, para asumir os gastos que van máis alá dos ingresos. Pero, generalmente, concreta e en la LIN, ese endebedamento, como vos vou a explicar a continuación, foi única e exclusivamente pola forte aposta inversora dos últimos anos e das subvencións europeas que chegan de Europa, que, como sabedes, as subvencións que chegan de Europa, la LIN prácticamente recibimos todas e todas significaron adiantar o que se estaba gastando nos distintos proxectos e nas distintas intervencións. Estas subvencións, efectivamente, como vostedes o saben, non cubre o costo total das inversións acometidas. Polo tanto, houve que incrementar ese gasto. Incluso tivemos exemplos como foi o edificio Manuel Rivero, que vostedes recordarán que quedou desierto na primeira licitación, houve que sacalo de segunda e houve que incrementar ese orzamento que estaba inicialmente marcado. Decir que desde o Goberno do Estado non se nos pode estar exixindo que cumplamos as reglas fiscales e ao mesmo tempo exigirnos que cheguemos en prazo e que adiantemos os cartos para pagar as actuacións que se acometan. Como vostedes comprenderán, non fai falta ter moitas luces para ver que iso é totalmente incompatible. Non se poden dar subvencións por parcelas e facer que os ayuntamientos asumamos o coste total e despois penalizarnos por elo, porque foi o que ocorreu aquí. O Concello de Lalín, sí, incumple a regla de gasto, pero o resto das magnitudes que se desprenden dos datos oficiales son todas positivas e demostran a estabilidade da corporación. E admítano e acéptano así e non alteren nin cambien o rumbo interesado políticamente falando para vostedes do que é o Concello de Lalín. O Concello de Lalín non está endebedado nin ten ningún problema, solamente incumple a regla de gasto. E este incumplimiento do gasto é computable do exercicio anterior nun importe de 520.403,81 euros, é dicir, un 8,14 cando solamente se permite ese 3,20. E a realidade é que ese límite é totalmente absurdo, xa que nun presuposto de máis de 20 millóns de euros que solamente se permite incrementalo en medio millón, vostedes saquen contas, se iso é relativamente significativo. A deuda do Concello de Lalín a 31 de diciembre é de 7.660.329,36, o que supón un 38,73%. Pero cas inversións proyectadas xa ao ano 30, que é a vixencia de edil en a que contemplamos xa todas as operacións de crédito, como verán despois noutro punto que vamos a debatir, por un importe de 4.236.975, este porcentaxe se incrementa a 60,15, según os datos que temos da liquidación do 25. Pero síguese mantendo. O Concello de Lalín síguese mantendo dentro dos márxenes que legalmente están establecidos, que, como vostedes saben, está na horquilla entre o 75% e o 110%. Concello de Lalín, con esa deuda proyectada ao ano 30, mantense incluso inferior, no 60,15, repito. É certo que, sin esta ferramenta, as macroinversións que se están levando a cabo e as que están previstas dentro das actuacións do edil sería totalmente imposible leválas a cabo. Adiántolle tamén
que no exercicio pasado amortizáronse máis de 2 millóns de euros, concretamente 2.300.383,72 euros, máis os intereses que foron 376.251,44, o que supuxo a cancelación íntegra de 2 préstamos de Abanca. Vostedes dirán, se cancelo con amortización anticipada e tamén pago o que correspondería a cada anualidade dese préstamo. Pero vou dar un dato máis. Vou dar un dato máis de onde ven ese incumplimento da regla de gasto. Como vostedes saben, a regla de gasto é un corsé que impide que o gasto dos concellos medre máis rápido do que entenden como aconsellable os técnicos do Estado. E no caso concreto de Lalín, este incremento de un ano para outro quedou fixado no 3,2%. O incremento no 2025 situábase en 204.423 para imputar 1.137.000 dos saneamientos comprometidos. Este incremento situounos en 520.000, que é a diferencia que temos. Ese foi o desaxuste. Foi tan solo o que significa un 1% do orzamento o que fixo saltar ese corsé. Xa verán vostedes esas declaracións tan alarmantes, o que significa esa alarma que ven xustificada por ese 1%, nada máis. A solución, polo tanto, e despois desta miña intervención, pois deberían de ser coherentes e con responsabilidade, e deberían de manifestar, ao igual que se manifestaron drásticamente, pois tamén manifestarse dicindo que a solución é pouco traumática e non conleva ningunha medida económica, só recomendacións, como de non utilizar os remanentes para de libre disposición, que podría ser tamén, pero esa é unha das recomendacións. E xa para ir rematando nesta primeira miña intervención, indicarlle tamén un dato tamén importante, que segundo os datos desprendidos da liquidación do 25, a corporación ten a situación económica do Concello de Lalín é totalmente estable, está saneada, con capacidade de investimento e mantén controlado o nivel de débeda. O remanente de tesorería para gastos xerais consolidados é de 4.175.557,79 euros. O resultado presupuestario consolidado é de 391.624,36 euros. A estabilidade presupuestaria e o déficit consolidado son 754.474,43, que, volto atrás, son os dous expedientes que acabamos de tramitar nos dous puntos anteriores. Existe no informe que se recolle dos servicios técnicos que existe e ten o Concello de Lalín unha xestión responsable e controlada dos cartos públicos. Tamén manifesta nesta magnitude de cumprimento que o aforro neto positivo do Concello de Lalín está situado nun 7,60%, nun importe de 1.503.005,67 euros, correspondendo un 7,60 ao Concello e un 5,12 ao Patronato. E, por último, e non menos importante, o PMP, o período medio de pago a provedores do último trimestre, está situado en 20,70 días. Estes son os parámetros e o que é medible non é opinable. Por moito que interese políticamente desvirtuar os datos, estes son os parámetros técnicos que manifestan a saúde financeira do Concello de Lalín. E iso ven a resumir que o único incumprimento, e polo que lle expliquei, e digan vostedes se non están conformes ca actuación que o fixo saltar, que foron os saneamientos, o resto dos datos son totalmente positivos e fan que esta corporación
teñan vostede, porque tamén forman parte dela, teñan vostede a tranquilidade de que se mantén totalmente estable. Moi ben. Moitas gracias. Turno para BNG. Mari, tes a palabra. Chegou a verdade financeira de Lalín ao Pleno Municipal. Lamentamos os dous novos concelleiros do BNG ter que estrearnos neste salón de plenos coa crónica dunha morte anunciada a respecto das finanzas do Concello de Lalín. O PP avanzou na prensa un novo crédito de 4,1 millóns de euros e un plan económico e financeiro bianual, poñendo por si acaso a tirita primeiro para anunciarlles ás veciñas e veciños de Lalín que nos vai endebedar un pouco máis do que xa estamos. Porque as arcas municipais de Lalín, lonxe de estar saneadas, como di o PP, racharon coa regra de gasto colocándonos nunha posición económica complicada. Isto que o PP nos contou fai 2 semanas que auga ao pescozo polos prazos legais, xa viña advertindo o BNG de Lalín desde fai tempo. Por iso lle chamamos a crónica dunha morte anunciada. Porque levamos moito tempo advertindo que vostedes non son bons xestores dos cartos públicos, que vostedes suben as taxas e impostos á veciñanza, recadan máis e seguen a endebedarnos ás veciñas e veciños de Lalín, aínda non sabemos para qué. O Goberno do PP ven a este pleno a pedirnos un cheque en branco, outro máis, porque a súa xestión económica do Concello xa nos custa a cada veciño 550 euros de débeda e queren un novo crédito de 4,1 millóns de euros a 15 anos. As veciñas e veciños de Lalín seguirán pagando dos seus petos a maioría absoluta coa que vostedes xestionan dun xeito pésimo as taxas e impostos que cada vez incrementan máis, pero que seguimos sen ver reflectidos na mellora dos servicios e o benestar das e dos lalinenses. Logo de anos dunha nefasta xestión económica do noso Concello, chegamos hoxe lamentablemente á triste realidade. Incumprimos coa regra de gasto e temos que facer un plan económico financeiro bianual para que o Ministerio de Facenda non veña a intervirnos. O curioso é que no delirio do Goberno o que nos di é que temos unhas finanzas saneadas e teremos que facer un exercicio de fe, pero é complicado. E dos larinenses como se foran cartos do PP. O máis grave é que a esta situación chegamos polo seu empeño en despilfarrar e endebedar a veciñanza de Lalín, mentres temos o goberno local máis caro da nosa historia e as taxas e impostos máis altos. Vostedes queren subir o nivel de endebedamento do Concello de Lalín nun 20%, colocándonos ás portas de intervención por parte do Estado español, en case un 61%, cando no 75% estaríamos xa fora dos requisitos legais. E o peor de todo é que no canto de decirnos dunha vez por todas a verdade, as veciñas e veciños de Lalín volven a mentir, botándolle a culpa aos saneamentos das parroquias. Rematou a farsa, pedimos que diga a verdade, recoñeza os erros na xestión económica municipal, pida perdón, explica á veciñanza onde foron a parar cada euro dos seus impostos e onde pensan invertir un novo crédito e un plan económico financeiro que xa presentan sen medidas para seguir coa súa nefasta xestión. Imos poñer un exemplo do cotián que seguro que entendemos mellor o asunto. Imaginen que eu xestionei ben os meus ingresos e gastos e véxome nun apuro económico e pídolle cartos e axuda a un amigo ou familiar, pero ao tempo que lle pido os cartos dígolle que eu teño as finanzas moi saneadas. Entón, para que precisas os cartos logo? Nesta historia na que nos embarcou o goberno do señor Crespo hai dúas realidades contrapostas. Ou temos as finanzas saneadas ou rachamos coa regra de gasto e precisamos un plan económico financiero. Se unha é certa, a outra é mentira. Por iso, dende o BNG, xa lle dixemos que esta atrapallada coa que pretenden seguir enganando a cidadanía de Lalín non vai contar con noso aval. Levan anos de fastos, paparotas e grandes obras faraónicas, mentres a veciñanza de Lalín paga as facturas do seu despilfarro e a súa mala xestión. E logo de ano dos contos da leiteira, chegou o momento da verdade, que non é máis que os cartos das veciñas e veciños de Lalín non están ben xestionados nas súas mans. E iso non o decimos nós, dillo a lei, que é a mesma para todos, para todas as administracións locais e o Ministerio de Facenda, que terá que chegar a intervir económicamente o noso Concello se vostedes seguen a xestionar os cartos. Señores do PP, non hai cheques en branco. Queremos as contas claras, as veciñas e veciños de Lalín queren saber onde foron os seus cartos. E o BNG exixe que o goberno local remate coa mentira económica que nos ten arrastrado a toda a veciñanza, de explicacións, cambie de rumbo e deixe de gobernar Lalín como se fose o cortixo privado do señor Crespo. Moitas gracias, Mari. Ten a palabra
Alba Forno. Bueno, a ver, dicía Paz Pérez que non todos temos claro que significa un PEF. Eu creo que o primeiro que ten que facer é explicarllo aos seus compañeros de partido daqui do lado, porque onte mesmo, non sei se foi onte ou antonte, falaban de que un PEF era un escenario moi difícil, que vai incrementar sí ou sí a presión fiscal, e eu creo que o que teñen que facer primeiro é poñerse de acordo vostedes, porque un día unha cousa e outro día outra. Na rolda de prensa que deu vostede outro día para explicarnos o PEF, pouco menos lle faltou que a decirnos que isto había que sacar peito desto e que, basicamente, que o estábamos facendo moi ben e que o PEF, bueno, era un documento sen máis, pero tampouco non tiña moita trascendencia. Por certo, solidarizo-me con vostede porque creo que é da primeira ou a única nota ou rolda de prensa que tivo que dar en solitario no seu grupo. Dicía tamén que non é obrigatorio, pero despois de dicir que non é obrigatorio, dixo que hai que facelo cando se incumpla a regra de gasto, que ven sendo o que pasou en Lalín. Entón, ou unha cousa ou a outra. Dicía que o endebedamento é unha ferramenta que ten o Concello de Lalín, evidentemente, e xustifica este endebedamento por causa das subvencións europeas que non cubren a totalidade do custo da intervención. Home, era raro que vostedes non botaran balóns fora e que vostedes non viñeran aquí dicindo que a culpa de que incumpramos a regra de gasto e a culpa do endebedamento que temos no Concello de Lalín é das institucións europeas, do goberno de Pedro Sánchez ou de calquera outra persoa que non sexan vostedes que son os que xestionan o Concello de Lalín. Pero é que as reglas son iguais para todos. Todos os concellos teñen que facer estas inversións con estas mesmas regras. E, ademais, podemos dicir que no seu momento tamén houve o EDUSI, con Mariano Rajoy, que tamén tiña unhas reglas similares. Non cubrían a totalidade da inversión que se facía con ese diñeiro e con esas subvencións europeas. Falaba tamén de estabilidade da corporación. Bueno, eu creo que cando estamos falando agora mesmo dunha débeda de máis de 7 millóns, o 38%, máis o crédito do que falaremos despois de 4 millóns e pico de euros e estamos no 60,15%, non andamos moi lonxe do límite legal. E despois falaba, bueno, do desaxuste do 1% do orzamento por culpa dos saneamentos. Bueno, fala dunha realidade pouco traumática en contra do que din os compañeiros seus de partido daqui do redor, ademais. E despois, marcounos aí un galope de guís con dato tras dato tras dato, mezclando uns con outros, pero a verdade é que non lle explicou aos veciños e veciñas que é o que vai implicar este PEF, que é o que se vai a poder facer, que é o que non se vai a poder facer. E digo isto porque, bueno, este modelo de xestión que temos a día de hoxe non é que compromete este ano que nos queda de legislatura, é que compromete o futuro de Lalín e o futuro a moitos anos vista. Estamos falando de algo a 2 anos, estamos falando de que para o ano que ven temos unhas eleccións municipais e isto que vamos a aprobar hoxe, aprobar ou non, entendo que sí, porque vostedes teñen maioría absoluta, pois vai a comprometer tamén o goberno que entre e o que decidan os veciños e veciñas nas urnas, pois sexa o que sexa. E falaba de datos que vostede lle gusta e o alcalde tamén, dicir que o que é medible non é opinable, que o dato mata o relato e que todo isto, bueno, estamos falando agora mesmo de que temos unha débeda por veciño de 550 euros. É bastante máis alta da que teñen outros concellos da nosa categoría e bastante máis alta tamén da que teñen incluso algunhas das cidades galegas, por exemplo. E isto acontece cando, ademais, temos os impostos máis altos da historia reciente, temos un récord en recadación de impostos, en taxas, etc. E, bueno, isto pasa aquí cando, ainda por riba, teñen vostedes o morro supino de subir aquí os impostos e de ir ás outras administracións a pedir que os baixen. Está ben. Falábamos de gasto e o que ten que estar claro é que gastamos bastante por riba do que ingresamos. Ingresamos 21,7 millóns e gastamos 24,1 millóns. Bueno, eu creo que, ainda por riba, gastamos moito e mal, porque se non estivéramos gastando mal, os veciños e veciñas non seguirían por mesmos servizos pouco menos do que tiñan fai uns anos. O resultado é negativo, menos 2,4 millóns que se tornan en positivo cando tiramos da forro. Bueno, isto por que acontece? Nós creemos que acontece porque non só por o saneamento, isto acontece porque abusamos e moito, e a intervención avisou en numerosas ocasións de contratos menores, non se sacaron licitacións a tempo, vimos continuamente, pleno tras pleno,
con miles de euros no cómputo total, millóns de euros con facturas a recoñecemento extrajudicial, e isto ten moito que ver coa incapacidade de planificación. Podo ter máis tempo? Sí, sí. Cousas como o que acontecía no que falamos no punto anterior, gastarse en crédito, levantamento de reparos, e isto cando, ademais, non hai máis actividade, non hai máis comercio, non hai máis oportunidades en Alín, seguimos tendo unha sanidade paupérrima e non hai máis servizos. Entón, eu creo que aquí o que é necesario é ter prioridades, é ter xestión, é ter planificación, e é o que está faltando en Lalín. Se o problema non é Europa, nin a lei, nin o Estado, que estas regras son as mesmas para todos, que vimos de gastar máis de 2 millóns de euros nos terreos da Gran Praza e ainda non temos nada feito aí. E a min, a verdade, o que me pide a xente na rúa non é unha Gran Praza. Pídeme máis conciliación, pídeme planificación, pídeme saneamento, pídeme melloras no rural, pídeme comercio, emprego, etc. etc. E eu creo que o que deberíamos estar facendo aquí é darlle unha explicación aos veciños e dicirlle o que lle dixen antes, que lle digan realmente o que vai conlevar este PEF, o que van poder facer ou o que non van poder facer, porque igual teñen pensado seguir outros 10, 15, 20 anos ca matraca de X inversións que non se realizaron, porque é que estamos falando de que as pistas de atletismo estaban se anunciando no ano 2006, é dicir, fai 20 anos, e a min o que me preocupa é que sigan anunciando unha e outra vez obras que saben que non van facer ou que non van poder facer, e é que realmente non fan nin o que prometen nos orzamentos, porque a previsión era de 6,4 millóns de euros e finalmente foron 4,6, é que non cumplen nin o que prometen nin o que presupostan. E votaremos outros 10 ou 20 anos escoitando mesmo o Gran Praza, Complexo Deportivo do Lalín Arena, pistas de atletismo, e no 2006 non estaba feito, no 2026 non está feito tampouco. Entón, está claro que isto non implica a ruína. Nós en ningún momento dixemos que un PEF implicaba a ruína do Concello de Lalín. Esperemos que non cheguemos a ese punto en ningún momento. Pero está claro que gastamos máis do debido, é evidente, e está claro que agora vamos a ter que ter unha contención do gasto e que vamos a ter que, axustar servizos, axustar investimentos, etc. E eu creo que o que temos que facer é atender as demandas e as necesidades reais da xente, porque vindo dunha administración pública apertar o cinto non significa ir tomar un café menos ou ir comer un día menos fora, implica menos servizos e implica menos investimentos. Terán que explicar un pouco, é un pouco de verdade, por que se ven aquí con esta regra de gasto e por que se tirou da forro para seguir gastando. E tamén terán que decir que sinala a intervención que se seguimos nesta liña, seguiremos co mesmo problema e seguiremos podendo volver a incumprir. E o que me preocupa tamén é que, tendo remanentes, tendo capacidade e tendo os ingresos máis altos en taxas e impostos ca nunca, o que me preocupa é que cheguemos a esta situación. Eu creo que cumprir coas regras fiscais é responsabilidade e, ademais, é consecuencia dunha boa xestión que non houbo ata agora. O problema que temos ahora mesmo en riba da mesa non é puntual, é un problema de planificación, é un problema de xestión e eu creo que é un problema que merece unha reflexión moito máis profunda e é un problema que merece un modelo que se faga sostible no tempo. Debemos cuestionarnos neste caso como se utilizan os recursos públicos, non vai de apertar o cinto, vai de priorizar, vai de planificar o gasto e de deixar de anunciar unha outra vez cousas que pasamos décadas sen ver feitas na realidade. Moitas gracias. Turno para Teresa Varela. Bos días, de novo. A señora concelleira de Facenda quixo nos dar clases económicas a todos os sentados na bancada da oposición. E a que lle fala sí que agradece as clases, cree que debe aprender todos os días. Pero estas leccións nun discurso tan incoherente como o que fixo a señora concelleira vaime perdonar, pero máis que aprender, estamos desaprendendo. Usted fixo un discurso para que os veciños non sean conscientes da realidade. Usted fixo un discurso de escapismo para ocultar realidades. Pero hoxe evidencias aquí de forma moi clara a súa xestión económica. É nefasta. Advertíronllo en reiteradas ocasións, pero non só desde a bancada da oposición. Advirteullo a señora interventora nos seus informes de forma reiterada, que usted parece obviar e olvidar.
Nos anunciámoslo tamén en campaña, cando houve aquel magnífico discurso no que estuvo Rafa contra o alcalde, en contra, que cada un expoñíamos a nosa postura, que eu tuve o prazer de debatir con vostede, nos anunciamos que iba a haber un PEF, e nos anunciamos que iban subir os impostos, xa en aquel momento, así que mire como de nefasta é a súa política económica. A súa xestión, lévanos a un PEF. E vostede venos dicindo que non é grave. Pois sí, sí que é grave. Pero é grave tamén polos datos que imos extrapolar agora mesmo da liquidación. No ano 2025, evidénciase con este documento contable que hai un claro problema de xestión, porque vostedes presupuestaron ingresos irreales e dínolo a liquidación. Hai unha previsión de 27.363.452 euros, pero recaudaron de forma neta, é dicir, o que entrou, 21.525. A desviación foi de 5.799.666 euros. Isto non é un desfase, é un despropósito na súa forma de gobernar. E despois hai erros moi evidentes que sí que deberían ter controlados, por iso a súa gravedade, porque nos impostos de recaudación directa, como son o IBI, que vostedes subiron, recaudaron 213.136 menos. Pero isto tamén lle pasou na basura, que estamos pagando a taxa de basura máis alta que nunca, pero recaudaron casi 200.000 euros menos. Conclusión, maquillaron o orzamento cos ingresos irreais para cadrar as contas. E agora chegamos a este punto. Pero a maiores vimos que como no orzamento do ano 2025, para continuar co seu despropósito, equilibrárono con un crédito de 1.137.000. Entón, voulle facer unha pregunta para reflexionar. Se vostedes nos seus fogares non dan chegado a fin de ano ou a fin de mes, piden un crédito para os gastos correntes? Non, porque saben que iso vai perxudicalos. Pois iso é o que vostedes fan. Teñen un nivel previsto de gasto que teñen que pedir créditos para poder acometelos. E o noso alcalde, que lle gustan moito refráns, e eu xa tirei de refrán no punto anterior, voulle dicir que non se debe estirar máis o pé do que dá a manta. Porque despois chegamos a este punto. Executan, usted vai nos falando de que moita inversión, moita, executan inversión por debaixo do previsto. Hai unha execución real inferior ao 80%. É dicir, anuncian e dicíallo moi ben Alba. A súa megafonía funciona maravilla, pero o seu traballo nefasto. E, ainda por riba, lévanos a incumprir as regras fiscais. Dependen en exceso de outras administracións. Isto é necesario hoxe en día porque é o único que nos permite medrar, porque os recursos do noso Concello son limitados. Somos conscientes desta realidade, asumímola e así a poñemos encima da mesa. Pero o problema é que volvemos ao mismo, xestionaron fatal esas axudas. Entonces, que nos están demostrando? A súa ineficacia. Perderon máis de 1 millón de euros en transferencias de capital. Temos unha administración con uns gastos estruturais moi elevados, por iso temos que tirar doutras administracións, porque senón teríamos moi pouca marxe de facer política. Pero atopámonos co problema de execución. Estamos ante un problema xa de orzamentación. Analizamos os informes de intervención que acompañan a liquidación que a señora Paz Pérez decía que estaba todo perfecto e que a interventora a felicitaba. Pois non. Esta intervención declárase incapaz de afrontar o control interno. É algo que debería ser excepcional, vostedes convertiron en norma. Executan gastos sin control, dillo o informe da interventora, eu aquí non estou inventando nada. Milleiros de euros veñen reparados ao pleno, van reparados á Xunta de Goberno. E claro, utilizamos o argumento do enriquecimento inxusto para aboar gastos que non seguiron o procedimento legal na súa tramitación. Autorizan pagos sin que o Departamento de Intervención os analice. E cando menos neglixente, non o cree? Xa que nos viña a dar leccións, pois obviouse a función da interventora. Pero resulta fragante que firmen convenios con informes de necesidade e de secretaría emitidos con posterioridade á firma.
di no seu informe pola asinatura do convenio sen o emprego e informe de intervención comprométese ao Concello de Lalín en gastos de cuantía descoñecida en canto a seguros, mantemento, impostos, puntos suspensivos, sin que se fiscalizara previamente a existencia de crédito. Vamos, que firmaron un cheque en blanco, que o decía antes Mari tamén este argumento. Temos un goberno que se salta a fiscalización previa. E por parte da intervención, reitérase, e vou non enmarcar para que sea consciente desa realidade, que os informes de omisión de fiscalización os están facendo para evitar males maiores. E o informe da omisión da función de interventora é e debe ser un procedimento extraordinario, que non supón que deba descoñecerse a posible responsabilidade polos incumplimientos normativos que se produciron na tramitación de expedientes. E aquí vai a miña pregunta: quen vai a asumir esa responsabilidade chegado o caso? Temos un goberno que nos quedou claro a todos que vive de préstamos. A deuda viva a 31 de 12 de 2025 é de 7.660.329. E vostede acábanos de dicir na súa intervención que amortizaron 2 millóns o ano pasado, co cual, senón, serían 9. Pagaron de xurros, e sí que me parece unha cantidade salientable, porque a xente de pé non manexamos estas cuantías no noso día a día, 376.251,44 euros de xurros, máis de 60 millóns das antiguas pesetas, é dicir, fagamos unha reflexión isto pagados de xurros. E trae un expediente a continuación a pleno no que vostede tamén se refireu nesa política que teñen de ventilador, de mezclar todo para que generar unha confusión, que pasan dun 38,78% de endeudamento ao 60,15%. Vou intentar abreviar. Incumpriron a regra de gasto, pero isto é grave. Usted fálanos dun 1%, a señora interventora fala dun 8%. Aquí algún dato non nos coincide. Eu remito ao informe. Non é grave o erro cometido no 2025, é dicir, a variable tampouco é tan cuantiosa, son 500.000 euros, é dicir, o que manexamos todos os días nos nosos fogares. Pero o problema é que van a repetir o feito. E o informe de intervención xa lazo aviso. Un aviso a navegantes, señora concelleira. Xa é ben anunciado no punto anterior, é dicir, que xa fixemos unha modificación con cargo ao superávit. E nese expediente volvíalle dicir que tuveran coidado que van incumprir estabilidade e regra de gasto, se siguen así. Leuno vostede, porque sí que yo pon, entonces non falemos de informes distintos. Di a intervención que existe un risco certo de volver a incumplir a regra de gasto este mesmo ano. E traen hoxe un plan para corrixir o que fixeron o ano pasado, pero siguen dinamitando o futuro económico deste Concello coa súa praxis. O documento que traen hoxe a plena é un brindis ao sol. Non hai medidas correctoras. Neste desfaste de xestión, que só se lle advirte que non tramiten expedientes de modificación. E a quen lle fala, resultalle unha declaración de intencións baleira. Aquí quero facer un inciso e felicitar a señora interventora, porque ojalá tuveramos de interventora cando os que estamos sentados nesta bancada tuvemos un pez pola compra do parking. Porque a nós, a compra do parking foi nos tratados como un gasto estrutural, entonces levounos a un pez con medidas. A ustedes, as obras de saneamento, sonlle tratadas nunha interpretación moi boa da normativa como un gasto coyuntural, o que non nos leva este ano a ter un pez con medidas, porque senón xa irían directos ao pez con medidas. Pero sigan tendo en mente que, inda así, con esta boa interpretación que lle fixeron, é que existe un risco certo de incumprimento da estabilidade orzamentaria e da regla de gasto na liquidación do ano 2026 e xa llo plasman por escrito. Nas súas leccións eu agradecería que lle houbera dito aos veciños que se siguen incumplindo, seremos intervidos por outra administración que será a que nos autorizou ao Concello a gastar ou non gastar.
e elaboraríase un plan con axuste moito máis restritivos, con medidas drásticas e recortes en gastos correntes e de persoal. Explíquenlle aos seus veciños que se incumplen vamos a perder as competencias impropias e que vai haber un recorte no persoal do Concello. Explíquelle tamén que hai este incremento de endeudamento que vostede ve e defende como algo maravilloso, do 60,15, a única medida fiscal boa que vai traer este PEF con medidas vai ser que non se van poder seguir endeudando, porque iso tamén o van impedir. E deixaríamos de percibir ingresos do Estado, ou non se podería usar o remanente se hai este plan de axuste. Xa para concluir, con un PEF e coa posibilidade de volver a incumplir no ano 2026 a regra de gasto e de estabilidade, e con tanto nivel de endeudamento que ten o Concello de Lalín, que está a piques de entrar nun bucle que só vai poder se adicar a pagar préstamos, e que vamos a chegar a isto, a que só vamos a poder dar para pagar préstamos e multas por incumplimentos. Sí que deberían ser coherentes, Alba se acabou antes, porque aquí din que un PEF non é nada, os seus compañeiros do PP de Rodeiro e de Silleda din que isto é unha catástrofe ter un PEF, entonces non sei, ao mellor nas súas leccións debería xa extrapolar tamén aos seus compañeiros. Di que fai un PEF con medidas, que o firma o señor alcalde, e voulle ler o párrafo final que antecede a firma. É necesario que se proceda a comprobar periódicamente que estos nos permiten alcanzar os obxectivos marcados. O plan será válido a condición de que a entidade local cumpra coa estabilidade orzamentaria, a regla de gasto e a sustentabilidade financiera para o exercicio 2026 e 2027. En todo caso, estamos á verificación de que se falla co gallo da liquidación de cada exercicio durante o período 26-27 de cumprimento do plan económico financiero e comprobarase en cada momento, co cual empecen a poñerse as pilas, si se ratifica ou non o cumprimento. En caso contrario, poderán adoptarse novas medidas máis restritivas para que no exercicio 2027 dé lugar a un cumprimento do PEF. Moitas gracias para esta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Mire, votou falando 20 minutos. Perdón. Dígollo porque na seguinte vez a ver se vai querer outro 20 minutos. Pois, a verdade é que non suelo estenderme tanto, a ver se polo menos baixa a 10. Pero 20 minutos non. Ten a Pois palabra. non era consciente, pido disculpas. A ver, 20 minutos, 3 e 3, 6 e 3, 9, máis 5, pois eso, 15 minutos, cando os dous puntos daban para 10 minutos máximo. Ten esa palabra, Paz. Bueno, a ver, vou ir por orden respondendo, e ainda que algunhas contestacións son genéricas. Mire, señores do Bloque, con todo o cariño no seu primeiro pleno, indicarlle que, a ver, o goberno de Lalín, o goberno do Partido Popular, as obras faraónicas non son todas obras que están recollidas, que están todas presentadas, e, bueno, despois lle darei datos tamén desas obras que vostedes poden tildar así. E as paparotas, pois, bueno, pois cada grupo de goberno, vostedes gobernaron, nos gobernamos, bueno, pois, quizá, ao mellor, a palabra paparota, ainda que a intenten identificar co Partido Popular, pois, veñe pasando en todos os grupos políticos, pero, bueno, iso non é o tema de que estamos aquí a tratar. E este PEF é sin medidas non por decisión do goberno, senón porque hai unhas normas que así o establecen, e cos datos que antes lle din, pois estamos por debaixo dese 75% e entonces non é necesario, non é unha decisión deste grupo de goberno, nin decisión de Paz Pérez como concelleira de Facenda de facer un PEF con ou sin medidas. Entonces, ao quedar por debaixo desa porcentaxe, non precisamos esas medidas. E un detalle que, pois, bueno, pois quizá veña ben recordalo, que estar
endebedado non é incumprir a regla de gasto. Hai concellos con deuda cero e sí que teñen que facer, sí que é preciso que o teñen que facer, porque algunhas das magnitudes que antes expliquei, pois non as cumplen. Con respecto ao PSOE, pois mire, eu non saco peito, nin saco irresponsabilidade, nin salto á Plaza de Galicia, pois a decir 4 palabras hacia a miña veciñanza cando non están documentadas nin están referenciadas. Eu saco responsabilidade e saco xestión nas palabras que dixen porque o expliquei antes, cousa que se queira entender, que non se queira entender, e recoñezo que fixo unha exposición moi técnica e extensa, pero ainda así estaba escoitándolles que non debeu ser suficiente, ca certeza plena de que foi aclarado punto a punto. Pero eu si lle vou a dar datos do que vostede presume como ese medo que lanzou a veciñanza, e si lle pediría que recoñezca e que faga unha reflexión e que todos nos relaxemos, porque é responsabilidade de todos, pero si pedirlle que desinformar a poboación ou desviar os datos, como vostedes fixeron días previos e hoxe tamén, é xerar unha alarma a toda a poboación, a toda a nosa veciñanza, é unha falta tremenda de responsabilidade política e é o que vostedes están facendo. Eu na miña responsabilidade como concelleira non me retraio en nada, os feitos están aí. E os feitos están aí e a mí me preocuparía, como antes víamos na prensa, que os problemas de pago afectan a 83 concellos, a cuarta parte do total. Pois, por sorte para este grupo de goberno e para esta corporación, e vostedes o deberían de recoñecer, pois Lalín non está aí. Lalín non está. Eso sí que é garantía para a nosa veciñanza. Garantía para os nosos provedores, que quen traballa con este concello ten a garantía de cobrar. Iso é o que vostedes deberían de sacar peito, dicindo, eu non saco peito, eu saco responsabilidade e xestión. E saco a xestión deste grupo de goberno encabezado polo alcalde, donde as obras que vostedes consideran como faraónicas, e voias a ler nesta garantía que me dá o presidente que está presidindo o pleno, de excedernos todos neste punto. O edificio polivalente de Carragoso, por un importe de 816.649, o Concello de Lalín lle costou cero. A Casa de Don Álvaro, 650.587.040, o Concello de Lalín e a todos os lalinenses lle costou única e exclusivamente 162.646,85 euros. A adquisición dos terrenos da Gran Plaza por un importe de 2.180.169,51, o Concello de Lalín solamente lle costou 174.000 euros. A ampliación do Auditorio de Vilatuxe por un importe de 1.788.355,70 vaille costar, porque esta obra, está ahora en fase de licitación, con cargo a un préstamo 275.342. Iso é xestión. E xa que a vostedes lles gusta tanto dar datos, porcentaxes e que nos poñen a débeda, xa lle digo, non me ruborizo dicindo que fago unha proyección ao ano 30 en esa porcentaxe de 62,75 e unha deuda per cápita que pode significar 550 euros, pois, se facemos ben as contas como así significan as matemáticas, por esta xestión do goberno do Partido Popular en Lalín, pódolle dicir que a xestión cubre esas subvencións e estaría nun 83,17. Fagan a resta e saquen conclusións. E, señora Tere, eu son técnica, eu sí, considero-me probablemente máis técnica que política, pero vostede tamén lle gusta, e as clases vostedes tamén lle gusta dar, pero non dou vostedes clases
cando tiña a responsabilidade como concelleira de Facenda de sacar un orzamento ao longo dos 4 anos da súa responsabilidade. Iso sí que sería o que vostede denomina como xestión nefasta. Este goberno saca ano a ano esa xestión que vostede tilda de nefasta, e ese discurso de escaparatismo ou de escapismo, xa non sei como vostede o calificou. Vostede sí que é visionaria, vostede sí que é visionaria e que, bueno, pois, visione o que vai a pasar no 27. Visione, pero este goberno se vai a presentar unhas eleccións no 27 cunha responsabilidade de xestión altísima, e cousas que vendrán. Por iso que, bueno, vostede detallaba aí, non sei, a miña exposición probablemente aos seus oídos cando se quere escoitar un vólvese sordo temporal. Eu a veces tamén prefiero poñerme unha venda e non ver, ou tapos nos oídos e non escoitar. Pero a miña exposición foi moi clarita e moi certa, moi técnica, porque o informe da interventora o firma a señora interventora, os informes de secretaría si os firma a interventora. Usted mencionaba unha misión de fiscalización, sí, é certo, unha misión de fiscalización de 3 expedientes, pero que a vostedes eso non lle ocorreu. Bueno, pois probablemente lle ocorriría ou non o sei, pero non tuvo ese atrevimiento de traer a este salón a proposta de un orzamento, e iso sí que é responsabilidade, E xa remato, car non lle sirveu escoitar a palabra de recomendación, que é o que significa o informe da señora interventora. A señora interventora avisa nada máis da necesidade de controlar o gasto e executalo conforme a normativa vixente, porque así está establecido legalmente. Pero tamén é certo que a política neste momento deste Concello a diriximos 12 compañeiros, guiados por un responsable jefe de equipo, que é o noso alcalde, que ten a capacidade máxima de xestión con outras administracións. E iso sí que se fai con total responsabilidade. Esa é a responsabilidade, non desinformar e engañar a población. Gracias, Paz. Turno para Mari. Na mesma intervención, vostede, Paz, di que o Concello non está endevedado e ao mesmo tempo di que debe... Vale. Di que debe 7 millóns e pico de euros e subindo, e destinando medio billón de superávit a amortizar a débeda. Vostede pídenlles a todos os veciños un cheque en branco, outro máis para seguir gastando os cartos da veciñanza dun xeito nefasto. Se vostedes non gastaron nada, en que gastaron os cartos, entón? Siguen sen explicar nada a veciñanza de Lalín. Seguen sen decirnos como e por que chegamos a esta situación. Nos piden os grupos da oposición responsabilidade, cando os responsables están sentados dese lado. Non se pode gastar o que non se ten. En 2019, cando vostedes voltaron ao Concello, este tiña 0 euros de débeda e casi 6 millóns en caixa. A partir de aí, en que gastaron os cartos para chegar ao punto no que estamos agora mesmo? En que mellorou a vida dos veciños e veciñas de Lalín? Está mellor Lalín? Só le quedar unha volta polo pobo e escoitar aos veciños. Se realmente os escoitaran, daríanse conta de cales son as preocupacións reais. Céntrese nesas necesidades reais dos veciños. Os créditos amosan falta de músculo económico. Se a débeda fora para atender as prioridades que ten a cidadanía, ainda tería un pase, pero... Moitas gracias. Gracias, Mari. Turno para Alba Forro. Bueno, antes de nada, eu sei que lle gustan moitísimo os meus vídeos, non sei se lle gustan moito ou se lle gustan pouco, porque é que está moi pendiente deles. A verdade é que a mí o que me preocuparía é que me dixera que lle gustaban. Entón, aí sí que me preocupo, entón estou a cambiar o rumbo dos vídeos que fago. Fixen na Plaza de Galicia e fixen outros en moitos sitios de Lalín, non sei se agora teño que pedir permiso para facer os vídeos. En todo caso, falaba de que os grupos da oposición estamos intentando xerar alarma con isto do PEF. Eu, si queres, repítolle o que din os seus compañeiros de partido. Repítolle porque
eles falaban de que un PEF era un escenario moi difícil e que implicará sí ou sí a presión fiscal dun concello. Que eu ni siquiera dixen eso. Eso dino os seus compañeros de partido. Nós dixemos, e eu concretamente dixen fai un anaco, que isto non era unha ruína, pero que evidentemente conleva consecuencias. E estas consecuencias veñen dunha xestión súa, non dunha xestión nosa, porque antes dicía que, bueno, nós tamén somos membros da Corporación Municipal. Home, claro que somos membros, pero aquí, dende logo, poder de decisión temos o xusto, porque para nós non nos convidan para facer os orzamentos, nin nos teñen en conta para ver que investimentos se fan e que investimentos non. Entón, todo isto que está acontecendo agora, pois é consecuencia única e exclusivamente da súa xestión, da xestión do Partido Popular de Lalín. Logo, bueno, nomeraronnos aquí unha serie de investimentos e edificios que se fixeron dicindo que este edificio só custou X, este edificio só custou Y, aquel non custou nada. Bueno, entonces explíquenos e explíquenlle aos veciños e veciñas onde van os cartos, en que se gastan. Porque parece que aquí un non custou nada, outro custou uns 100.000 euros, outro non sei que, entón onde van os millóns todos que se orzamentan? Explíquenllo. E pregúntome, falaba de xestión, e de que xestión nos fala? Da que nos trouxo este ese punto, da xestión súa, non da nosa. Fala da xestión que levou a interventora durante os últimos 6-7 anos a dicir unha e outra vez en repetidas ocasións que isto non pode seguir así, que esta non é a liña que teñen que coller, e incluso neste mesmo pleno que se seguen nesta liña volveremos a incumprir. Esa é a súa xestión. A señora interventora que leva avisando pleno tras pleno todos os meses durante anos, recordando e recomendando e avisando. Eu de verdade que intentei entender todo o que dixo nesta intervención, pero houve partes que se me complicaron moito, porque non entendí o que me quería decir, nin entendín o do xefe do seu partido, de verdade que non o entendín. Eu o único que entendo é que os veciños e veciñas a estas alturas temos que dicirlle que é o que implica claramente, que é o que se vai poder facer, que é o que non se vai poder facer. E, bueno, despois de responsabilidade dos grupos da oposición, eu creo que a estas alturas non poden queixarse de falta de responsabilidade dos grupos da oposición. Iso téñeno. Estamos falando do que acontece e estamos sendo claros Non hai problema. Estamos falando do que acontece, estamos sendo claros co que implica un PEF. Vostede non está sendo tan clara. E nesta situación, pois o que implica é que incumpliron a regra de gasto, a pesar de ter os impostos máis altos da historia, que non executaron o que vostedes mesmos presupostaron, anunciaron, e que os orzamentos, dende logo, pois como dixen antes, non os fan en colaboración coa oposición. A pesar de todo isto, pois non temos mellores servizos, a pesar de todo isto, seguimos avisando, e a interventora sigue avisando de que seguimos na mesma liña e que isto vai volver a acontecer se non cambian. E remato pouco máis que pedíndolle, por favor, que aclare que é o que implica en realidade e que é o que se vai a poder facer e que é o que non se vai a poder facer despois deste PEF. Turno para Teresa Varela. Vale. Pois nada, Paz, sacabas peito dicindo que sacaches aquí os informes do PMP, do período medio de pago. Si é certo que se paga rápido, pero faise fatal. Por que se fai fatal? Porque vos estades obviando os procedimentos de contratación e sobrecargando a intervención con informes de reparo. A mellor se non tuverades a interventora tan sobrecargada con estes informes, poderíamos ter máis controlados noutros puntos. Despois falasnos de que investides moitos cartos en Lalín, sacáchenos aí unha retaíla de investimentos a custe cero, bueno, política de ventilador, de dispersar para non chegar ao punto nin coller responsabilidades, pero sobre isto vou volver. Non confunda investir con gastarse en control. Vostede aquí incumple a regra de gastos, pero non se debe a grandes obras estruturais, é porque empregaron máis d'1 millón de euros de remanente para gastos correntes, que non estaban organizados. Isto non é investir, isto é mala planificación. E un mal xestor gasta o que non ten, e despois ten que presentar plans de recorte como este. Fálanos de que é un concello saneado e que a débeda é baixa. Sí, está dentro dos límites. Dixo non lo poñen os informes e coñecemos esa normativa. Pero o que é evidente, cun 60,15 de endebedamento, a verdade é que a débeda é significativa.
E vostedes van chegar a un punto que non teñen capacidade de financiamento, porque o seu gasto excesivo levos a seguir acometendo préstamos. No punto seguinte, van a aprobar vostedes, que non a bancada da oposición, un préstamo máis por 4 millóns de euros. E para presumir de débeda baixa, a verdade é que seguir pedindo préstamos e traelo ao mesmo pleno, eu non sei se con isto queren facer rir ou chorar aos veciños, pero que está claro que centrados de todo non estamos. E despois, dinos que o PEF, aquí, neste Concello, nosoutros non é así, nos veciños non é así, é un procedimento administrativo, sin consecuencias. Mire, isto é a tarxeta amarilla, tal que todos agora estamos seguindo o fútbol e todos estes deportes. Isto é unha tarxeta amarilla do Ministerio. Si fora tan insignificativo, non terían que apretarse e facer un control exhaustivo dos gastos no ano 2026 e no 2027. O que hoxe é un procedimento, como vostede di, sin consecuencias, mañá pódese convertir nunha conxelación de recaudación de impostos que veñen de outras administracións. Pero que é peor, vostede é capaz de afirmar neste momento que toda esta política nefasta económica que non vai levar que os nosos veciños lle volvan subir os impuestos? Porque eu, se vostede é capaz de afirmar eso na súa bolita de cristal, vamos, agradeceríamoslo. Porque está claro que van ter serias dificultades. E sí, chamoume antes a min que vía o futuro, sí, e non errei, porque xa vimos os informes do mandato anterior. Entonces, era evidente que os informes anteriores, e tendo un mínimo conocemento polos anos de goberno que tiñamos, que iba a pasar eso, que iba a haber un PEF e que iba a haber unha subida de impostos. E aparte, dinos que estas normas, claro, que veñen do Estado, cando esas normas non las aplicaban a nós, non pasaba nada. Axudaban e intentaban exprimilas ao máximo a ver se nos daban afogado un pouco máis. A regla de gasto ven sendo un límite á prudencia para que nos entendan os nosos veciños, é dicir, é para que non gastemos máis do que non temos. Vostede superouna nun 8,14, porque fun buscar o dato ahora ao informe da interventora, porque decía vostede un 1% do permitido. É dicir, gastou máis alá do doble do límite permitido. Eu... No, falaches do 1%. Pois... Xa lle dixo na primeira intervención. Despois vaime chamar o señor alcalde porque me enrollo na intervención. E se me interrumpes... Xa che dei outros 3 minutos. Entonces... Que eran outros 3, tamén chorou. Na súa política de ventilador está... Dinos... Dounos un meeting. Eu definiría os seus discursos como un meeting, non como un debate de algo tan serio como a aprobación dun PEF. E sí que aplicou vostede unha política de escapismo e de non asumir responsabilidade. E sí que dixo algo moi certo, señores da bancada do goberno, que a responsabilidade é dos 12. Entón, te dio en conta cando negociedes os orzamentos, porque así des ter partidas todos, porque se a responsabilidade é dos 12, entón, a hora de pedir tamén pedides os 12, porque hai concelleiros que non teñen ni un solo euro para gastar. Entón, deberían o ter en conta. Entón, señor alcalde, voulle dicir unha cousa. Aquí nos informes dice que o interventor non pode controlar o gasto acometido no Concello. Se a señora interventora non é capaz de fiscalizar eso, teñen que permitirme decirlle que nadie no pleno pode garantir que o diñeiro de Lalín se estea gestionando legalmente. E vostede acúsame de non aprobar orzamentos, sí, de non os traer todos os anos, sí, reconocino en milleiros de veces, porque non tiñamos maioría. Vostedes que a maioría son tan nefastos que traen un orzamento a final de ano que se aplicou con carácter retroactivo no ano seguinte. E venme dado usted leccións, e tendo maioría. E que os ten de verdad, vostede é que na súa política de enmarcar o que vostede fai mal, nos ataques veñenlle hasta en contra. Porque no, non hai problema ningún, se quere. Ben, home, a verdade é que cóstame creer que vostedes sexan capaces de creer que a nosa xestión é nefasta. A min cóstame creelo. Eu, que o digan, non digo nada, que o digan é admisible. Agora, cóstame creelo que o crean vostedes. Espero que non o crean.
A verdade é que tócanos bailar aos concellos unha canción que nunca o Estado nos facilitou absolutamente nada en todo o que vai da democracia. Porque o Estado practica sistemáticamente, pero especialmente o PSOE, ese partido nefasto que nos está gobernando ahora mesmo, practica a política de facer o que eu digo e non o que eu fago. Hai que ter morro importante para decir o que dixo Alba, cun guión que probablemente o pactaron no partido e que manda narices, precisamente por eso debíanse ter un pouco máis de cuidado, pero precisamente, a ver, ao mellor no PSOE dáse a casualidade de que se botan os coellos ás escopetas. Pode ser, non sería a primeira vez. Pero eu que se lles garantizo é que non somos un goberno responsable. É serio. É que se non facemos mellor as cousas é porque non sabemos. Non é porque non queiramos ou non teñamos intención de facelo mellor. Non o facemos mellor porque non sabemos. Pero asegurolles unha cousa. Vostedes gobernaron esta casa e saben o difícil que é facer cousas e máis ter recursos. Porque sorber e soplar ao mesmo tempo é un arte moi difícil. Que eso só dá feito o Partido Socialista Sanchista. É o único que dá sorbido e soplado ao mesmo tempo. Así sale, así vai o país, claro. Pero, salvo eses, o resto non damos feito. Porque se sopras para fora, non podes subir para dentro, porque é un contrasentido. Miren, nos endeudamos o Concello para facer cousas. Sempre. O Bloque critícanos de que facemos obras, facía alusión a Imari, a que son obras de megalómanas, non sei cal foi o cualificativo exacto que puxo, pero, bueno, faraónicas. A ver, esta casa criticaronme moito e deronme moita caña por ser unha obra faraónica. Pero despois, Paco Vilariño, ben que presumeu cando os de Samsung viñeron aquí gravar un spot publicitario da escaleira esa que hai por aí. Despois o Concello xa era un Concello de referencia. Ou Lalín Arena, que era outra obra megalómana, e que cando fixemos dixeron, acusou o PSOE de que iso iba a fundir Lalín. O Lalín Arena está funcionando caralludamente e non fundeu Lalín para nada. Por lo tanto, obras megalómanas eu non vexo que fagamos ningunha. A Gran Plaza, cando este feita, vai ser unha boa obra, sin duda. E van estar contentos os lalinenses con ela, non teñan ningún dudas. Igual que a área central, vai dar dolores de cabeza e moito traballo, pero vai dar. Igual co anillo que vamos facer, igual ca pista de atletismo, e toda o que é a área do lado baixo do Lalín Arena. Todo iso, cando o vexades feito, vai aplaudir todo o mundo. Ahora, o proceso é lento. Porque di, é que claro, decía Alba que é que levamos cantos anos, home, claro, é que as cousas boas non se fan nun ano nin nun mandato, porque non se dá, sencillamente non se dá. Eu xa dixen da Gran Plaza que non se dá feito nun mandato, pero neste algo vai se ver, non se preocupe, e no outro veráselle algo máis, asegurollo. E aí pasa o mesmo, de entrada expropiamos os terreos, parecelle pouco, 50.000 metros. De entrada, temos un plan europeo para financiar parte deso. De entrada, temos o compromiso da Xunta de axudarnos a financiar a pista de atletismo. Parecelles pouca xestión esa. O que pasa é que esa pista... Bueno, a ver, mire, Lalín é un pobo que se fixo bastante máis que noutros parecidos, Vostede é que non queren reconocer, ni sequera, a nos queren nos negar absolutamente hasta a auga e o sal. É que non nos queren recoñecer absolutamente nada. Compare con calquera outro pobo de Galicia. Compare con calquera outro pobo. Sométome a ese comparativo. E a ver quen medrou máis que a Lalín. Porcentualmente, proporcionalmente e estruturalmente. Quen? Digo eu, ningún. Somos o pobo que máis creceu de Galicia. A todos os niveles, menos en poboación.
Pero iso xa é outra fariña de outro costal. Eu que lles quero dicir é que, a ver, co bloco xe non me vou meter, por razóns obvias, pero non estou de acordo co que din que temos obras faraónicas. Son obras grandes que costan, pero eu sempre digo de facer as cousas para medras. En todo o que tuvo que ver comigo, sempre quixen facer as cousas para medras, porque se fixéramos un concello no seu momento como que facía falta, hoxe teríamos que ampliálo xa. E de momento non fai falta ampliálo, ainda nos queda. Os xulgados, eu acórdome que cando eu dixen a Xunta, douvos un solar que a condición de que faga de sitio para 3 xulgados. Só hai 2, sí, pero facer de sitio para o terceiro xulgado. Hai unha planta baleira que algún día poderás utilizar se se quere. Quero dicir que eu teño unha filosofía de vida que ao mellor estou equivocado, pero é que practico. E, polo tanto, eu non considero que as obras que fixéramos en Lalín foran faraónicas absolutamente ninguna. Sobre todo, e menos as que criticaron que é o Lalín Arena e máis o Concello. Alba, home, é de traca, hasta no debate do PEZ metes o tema de sanidade, nin que fora unha competencia municipal. Hasta no tema do debate metes a praza, a gran plaza, nin que fora tamén problema deste, o este PEZ tiña que ver con eso. E metes que en vez de fazer a gran plaza, conciliación. Pero como se pode ser tan demagogos? Pero a vos non só vos aprenden a facer demagoxia das cousas? Que ten que ver o touciño coa velocidade? Que ten que ver a conciliación cun proxecto que ven? É un proxecto que vai ser financiado por Europa, vai ser financiado por a Diputación e vai ser financiado probablemente unha parte pola Xunta de Galicia e outra parte con fondos propios. E iso realmente vostede cree que con eso, con esa demagoxia de decir no, é que é mellor meter nesto, é que hai certos fondos que veñen po que veñen e os fondos europeos veñen po que veñen, desde logo non veñen para a conciliación. Se vieran para a conciliación pediríamolos, e sabe unha cousa, a diferencia de vostedes executaríamolos, eso sí que yo garantizo. Nós as cousas executámolas, outra cousa é que nos den con que. Alba, vindo dun partido que leva 4 anos sin facer un orzamento, e como acaba de dicir Teresa, que é unha tarxeta amarela do Ministerio. De que Ministerio? Do Ministerio de Desgoberno que non cumple para nada o que fai, que leva 4 anos sin facer orzamentos e que nos está bloqueando un montón de cousas e que nos dá os proxectos europeos fora de plazo e sin tempo e que cando nos ten que dar todo o edil que temos, tiñamos que ter o edil 2 anos antes. 2 anos antes. E non temos o edil 2 anos antes. Entón, dice, é que lle saca unha tarxeta. O primeiro que ten que sacarle unha tarxeta é a él mesmo. Sabe por qué? Sí, perdón, pero a diferencia é que vostedes o que non saben é que cando Montoro nos meteu en cintura os concellos é porque España estaba ao borde do precipicio. Ao borde do precipicio. Cando marchou o Partido Popular, 8 anos despois, seguimos estando ao borde do precipicio. Por iso non é o que di Sánchez, En teoría as medidas puderon haber suavizado, pero non para o como decía Castelao, para o prove nunca hai tempo. Por moi ben, pois é o que está facendo o Partido Socialista en Madrid 8 anos despois de coller o relevo de Rajoy, 8 anos despois, non cambiou unha sola norma que nos favorezca aos concellos, máis ben que nos afoguen, porque é de xulgado de guardia o que está facendo o goberno cos concellos, non con Lalín, cos concellos en xeral. Danos uns plazos que son irrealizables, unha lei de contratos que é leonina, e uns plazos que son irrealizables para cumplir, e sobre todo unha cousa, que é o que nos provoca este tipo de desaxustes en moitas ocasións, e que nos pode provocar no futuro. Acaban de darnos agora, do edil, acaban de darnos 10.900.000, 11 millóns de euros. O FEDER vai poñer 6.547.000 e nós temos que poñer de fondos propios 4.300.000. Ben, iso ou tomas ou deixas. E nós decidimos tomalo. Pero é que os 6.500.000, sabe como hai que facelos? Facer os proxectos, executalos e pagalos. E cando estes pagalos, mandarllos a Madrid. E se os señoritos chulos de Madrid pois dicen que non vale, certificanche unha parte e págalo ti. Iso é como actúa o Ministerio. Un Ministerio que non sabe nin o que ten entre maus. É que os concellos, isto ao mellor Vigo ou Coruña non ten ese problema, pero os concellos normales o que tiñan que facer é estes 6 millóns que nos tocan, tiñan que nos dar por anticipado,
para poder executar as obras. E logo que nos pediran contas. E se non nos damos certificado, que nos obligaran a devolvelos. Ese era o correcto. E é o que predicamos desde o Partido Popular. Pero non quixeron. Quixeron facer as contas como lle convén a eles. É dicir, eu douche 10 millóns, xa che os pagarei, veremos cando. Ese é o que fan. Entón, iso que ocorre? Que ao final, os concellos que somos a cinicienta das administracións, tócanos o peor do peor das administracións. Porque mexan por nós e temos que decir que chove. E ou colles ou deixas. Hai unha solución. Dicirlle, eu non me presento aos fondos edil. Quen viría a vostedes que o Concello de Lalín perdera 10 millóns de euros por non presentarse aos fondos? Quen nos viría? Tocarían a gaita daqui a Santiago de Compostela sin parar un minuto. Pero claro, como nós os pedimos, agora claro, nós temos que pagar o 40%. Que ese 40% sabe moi ben a señora Varela que se convirte nun 50 tranquilamente e que vai ser 50-50. Que ocorre? Unha das cousas que presumimos do goberno é de ser bons xestores. Xa traballamos para que ese 40% minoralo. Pronto espero ver os froitos. Pronto espero ver os froitos. E sabe unha cousa? Xestión, gracias a xente que ten sensibilidade de facernos caso, porque sabe que somos uns pringados con respecto ás administracións do Estado. E somos unha administración tan potente como calquera outra. E somos a que temos os administrados máis cerca. E aínda escoitamos o alento dos veciños aquí na Taluga. E os que están en Madrid, ou incluso pois en Santiago de Compostela, non teñen esa cercanía que temos nós con eles. Ya non sabe canto nos dan. O 13% do total da tarta, cando tiñamos que estar en torno a un 20%. Por lo tanto, a nós, o Goberno Central, está nos chuleando. E cando nos dá subvención como os fondos edil, aínda é para fundirnos máis, si cabe. Que ocorre? Que temos recursos e dámonos movido. Por tanto, menos mal para facer o que facemos co que facemos. Recordo a vostedes que a Alba, que según se xo PEF, facemos un PEF sin medidas e aquí parece que arde Troya. E din que lle dou caña o Partido Popular onde son vostedes goberno? Home, dígame onde, ó. Dígame onde, porque ao mellor eu non estou nesta planeta. Porque eu vexo hoxe que en Rodeiro, di o Partido Popular en Rodeiro, que ao mellor que teñen que facer un pez, que ao mellor que teñen. Eso chamalle dar a caña. E ustedes que din que nós que temos o Concello fundido, que é absolutamente mentira. Saben vostedes que o endeudamento pode ir desde o 75 ao 110. Por lo tanto, porque, a ver, eu creo que temos unha situación saneada para o que estamos facendo. Mire, Teresa Varela, hoxe estuvo especialmente agresiva e eu entendo porque vostede sufreu as consecuencias dunha delegación que tuvo e que tuvo que atendela e que tuvo moitas vicisitudes. Vostede recolle moi ben o que di a interventora. Os interventores en xeral fan o seu traballo, pero sempre son un pouco cáusticos co goberno. Pero mira, a interventora, da que usted recolle tantas frases, di eso, sí, di eso. E nós temos que intentar facerlle caso. Pero na súa época eu fun ver a interventora e sabe que me dixo? O Ayuntamiento de Lalín é un caos absoluto. E puxo por escrito. E dixen eu, mire, señora interventora, eu son o xefe da oposición. Non sei se se acorda daquela anécdota. Non, acórdome da interventora que estaba nese momento. Sí, bueno, que agora está en boiro de interventora, por certo. E esa interventora díxome que este ayuntamiento que era un caos, un auténtico caos, que non se cumple a lei en nada. É un caos, chamoulle caos. O interventor, home, a ver, a nos ponnos algunhas recomendacións, e algunhas serán malas de atender, pero polo menos non nos di que é un caos. Bueno, eu o que lle digo é que, mire, eu o que lle digo é que vostede leccións as xustas, non polo que dixo esa interventora, que podo estar de acordo ou non con ela, pero sí que en 4 anos, cantos orzamentos fixo. É certo que tiñan complicacións políticas para facelo, pero había unha cousa que se chamaba vinculalo a unha moción de confianza. Unha vez fixérono e aprobaron. Por que non o fixeron o ano seguinte e o ano seguinte?
Pois poderno facer. Simplemente é un trámite máis. A moción de confianza é, ustedes presentan os orzamentos vinculados a unha moción de confianza e no pleno seguinte non había ninguna posibilidade de fazer unha moción de confianza e tiñan os presupostos aprobados. Por lo tanto, vostede non fixo os presupostos, atrévamo a decirlle porque non lle dou a gana, ou porque non quixo, ou porque non dou, pero non os fixo. Pero sí que os podía facer a pesar da situación incómoda que tiñan no goberno, pero que, como digo, unha vez presentarnos sometidos a unha moción de confianza e foron aprobados. E non pasou nada, e non ardeu Troia. En definitiva, o que lles dicía ao comenzo da sesión, cada un fala da feira según lle vai nela, e nós defendemos que o Concello de Len é un concello ben xestionado, é un concello que dentro do razonable, que a xestión que fai é normal que faga un complemento que despois recuperamos, porque os datos que lles dou Maripaz sobre obras que se fixeron en Lalín e que vostedes decían que non se iban facer, pois ainda ímos mellorar, ainda ímos mellorar. En pouco tempo, pois saberémolo. Por tanto, hai certas cousas que pasan nun momento determinado e a casa don Álvaro ou a compras ou non a compras, porque a compras cando está en venda, e se non a compras predíchela para sempre, ou para moitos anos. Por lo tanto, ás veces, cando compramos a casa don Álvaro, nós non tiñamos un peso. Cando me ofreceron a casa don Álvaro, non había un peso disponible para eso, nin un euro. Pero eu sabía que se non se compraba nese momento, que había quen a comprara, que a compraba porque o sabía eu, de boa tinta, e quedábamos sin ela. E decidín, sin ter un peso, negociar ca Xunta e comprala. E cando agora a vamos a inaugurar, que dentro de pouco están acabando, é posible que dé ali os datos exactos do que custou e como se xestionou. E ao mellor vais a sorprender vostede vendo o que é a nosa capacidade de xestión, como en tantas outras cousas, como o Centro Social de Carragoso, donde o Concello, de fondos propios, non puxo ningún euro, pero o chisme está feito. E pagou a Xunta, e pagou a Diputación. E, por tanto, hombre, a nos poden nos acusar do que queiran, están no seu dereito, políticamente falando, obviamente, pero acusarnos de que non temos capacidade de xestión, eso non me parece correcto e, sobre todo, é tremendamente injusto, porque creo que se algo somos é bons xestores e traballamos o mellor que sabemos, pero eu seguro que os 12 traballamos día a día e constantemente para sacar este pobo para diante, e creo que tamén se ve, porque vostedes igual pensan que algunhas cousas que caen porque nos toca a lotería. Non, hai que sacharlo, Cando se acabe a final deste ano ou en agosto o edificio de medio rural, dou traballo sacalo, 7 anos. Dou traballo, pero saleu. Dou-nos moito menos a base de helicópteros, dou-nos moito menos traballo, pero son 3 millóns e pico de euros. Dou traballo. Agora a cuarta fase do Lalín 2000 tiña que estar xa acabada. Aínda se vai adxudicar agora. E verémoslo tamén nunha moción que presenta Compromiso. Pero, sabe que lle digo? Que agora metense aí 14 millóns de euros. Si, a mí gustaría que estuvieran feitos hai 4 ou 5 ou 6 anos ou 7, claro, sería o ideal. Pero a xestión que fixemos, pois conseguimos que agora polo menos se saque. A gran plaza que vai vir cun atraso cando se faga? Si. O campo de atletismo, a cancha de atletismo que tamén ven con atraso? Si, sin duda, pero ben. Pero noutros sitios que hai? E cando fagamos o auditorio de Vilatuxe, Lalín vai a ter 3 auditorios, 2 no casco, 4 auditorios, 2 no casco e 2 no rural, que xa lle gustaría a moitos concellos ter un auditorio como o de Vilatuxe, e concellos ao mellor de 10.000 habitantes. E nós xa temos a financiación ao 100%, entre o proxecto europeo, malo que nos dá a Diputación, e máis unha pouco de fondos propios. Por lo tanto, a ver, eu non vexo ese caos que vostedes vaticinan. E remato. Moitas gracias por o debate, que dentro de que nos din que somos moi malos, malísimos, pois foi nun tono razonable. E non yo tomo a mal, señora Varela, porque eu entendo que vostede sufreu con esa delegación.
Eu non o deseaba para min. Pero non lle tuvemos culpa. Tamén lle digo. Non lle tuvemos culpa. Alba, a ver, dille aos teus, contalle a película esa en Rodeiro, é máis ensilleda. Contalle a película esa do pez. Que prácticamente, que parece que se facemos un pez nós é malo malísimo, e se fai o teu partido é buenísimo, case é un mérito tú facer un pez. Case é un mérito para vos, case é un mérito. Pois, mire, para nós non é ningún mérito, pero vamos evitar, no medida do posible, que teñamos que facer un pez con medidas. Sabe a diferencia de facelo con medidas ou non? Digo eu, este regalo envenenado do Edil, donde nos dan 6.500.000 e nós temos que poñer 4,3, se non buscamos cofinanciación para a nosa parte, que estamos buscando e que imos buscar, e que podo decir que hai moitísimas posibilidades, pois probablemente nos origine outro pez. Pero eu espero atallalo. E, sobre todo, espero atallalo dunha maneira. Se se acabara co sanchismo dunha vez, polo menos, habría algo de sentido común e podremos, a ver se eu podo poñer o meu grau de area, que o poñerei. Isto que estou dicindo aquí, vou non decir no Senado, nunha moción nosa, espero que se aprobe con maioría. E, de alguna maneira, se se aproba, é un certo compromiso a que o Goberno, cando estemos nosos, lle faga algo de caso, inda que non na totalidade, en parte, polo menos, lle faga algo de caso. Pero iso darei cumplida resposta, porque creo que pode ser a aportación máis importante que faga eu ao mundo local no meu período de senador. Así que, sin máis, vamos a votalo, e dicirlles que non se preocupen, que nós temos tanto interés como a vostedes en que este Concello funcione ben. Moitas gracias. Votamos. Vamos ao punto 8. Sí, claro, punto 8. O punto 8. Aprobación do Plan Económico e Financiero. Que hai que poñerlle algún punto aí, Votos emitidos, fáltame un. Non é Iria é a abstención, Marcos, despois de iniciar o debate. A Iria non está. Vale, votos emitidos 20, a favor 12 do Goberno, non 8 da oposición e abstención 0. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 9, concertación da operación de crédito para investimentos. Dúchate a palabra, Paz. Dúchate a palabra. Esa palabra, Paz. Con este expediente o que se trata é un documento que detalla... Espera. A ver, Paz, agora. Paz, dalle. Ben, este expediente conleva un documento que detalla as condicións técnicas e xurídicas para a concertación dunha operación de crédito a largo plazo por parte do Concello de Lalín para o exercicio 2026 e a operación baixo un procedimento aberto ascende a un importe total de 4.236.975,37 euros. O plazo total van a ser 15 anos, con un período inicial de carencia de 2 e 13 de amortización mediante cuotas constantes. Indicar tamén que se vai ir facendo uso según os importes que se necesiten, non tendo por que dispoñer da totalidade deste crédito. Constan, para tramitar esta operación, constan 2 lotes específicos, un por un importe de 943.823,37, destinada á construción dos nichos e á creación de unha escultura que, bueno, probablemente isto que iba incluído no anexo de inversións, pois que teñamos modificación, pero no seu momento pois xa se dará a conocer e xa se explicará. E un segundo lote, por un importe de 3.293.152,
está enfocada directamente pois a estrategia de desarrollo integrado local, o LALIN próximo. E aquí pois van proxectos como a humanización da plaza, a ampliación do auditorio de Vilatuxe, a regeneración do vial de Don Ramiro, melloras nos centros sociales, mobilidade intelixente e outras actuacións tamén no rural. Decir que, bueno, un pouco a previsión que facemos para que entre en vigor este préstamo, hoxe sería unha aprobación inicial, logo saldrá a partir de mañán a publicación da licitación, a presentación das ofertas, hai unha previsión inicial de que estará do 5 ao 20 de maio, ambos inclusive. Teremos unha mesa para analizar as ofertas entre esa semana do 21 ao 27 de maio. Se hai algunha subsanación que fose preciso levar a cabo, pois rematará o día 30, e a adxudicación e a formalización, pois, debería ter rematada a 29 de xullo. Indicar tamén que isto é non é un imperativo, non sería unha necesidade desde Tesorería, pero sí que é unha, a nivel de orzamento, pois sería unha xestión que así se decide, como expliquei anteriormente na dación, pois para non facer uso dese remanente que temos, para non volver a incrementar máis a regla de gasto. En esta primeira intervención, pois non teño nada máis que indicar. Ben, quero aclarar o seguinte. A concertación deste préstamo son dous, un de 943 e outro de 3.293. Que aprobemos eso non quere dicir que o vamos pedir. Explícome. Vai depender de moitos casos e como vayamos gastando as cousas. No primeiro é para facer os nichos do cementerio. Eses nichos, conforme os fagamos, están xa vendidos. Por lo tanto, recuperamos os cartos. Entonces, pedimos o préstamo, pero os cartos que metamos nos nichos, casi 900.000 euros, pois eses cartos, unha vez que os propietarios dos nichos, os concesionarios dos nichos, os pagan, pois volven repercutir, volven a pasar cas municipales. Por lo tanto, ese préstamo, digamos que é un préstamo, pero actúa como un préstamo puente. Logo, aí vai unha cousa para os actos de Loriga, que probablemente a cambiemos porque estamos negociando co Ministerio co Exército do Aire, algunha outra solución viable, polo tanto, probablemente non fagamos o que contábamos facer cando organizamos este orzamento. Entón, se algunha cousa que faríamos facer con Loriga, pois hai quen non la pague, pois faremos eses cartos, obviamente non van para aí. Polo tanto, dicir que o primeiro préstamo vamos recuperar a práctica totalidade, ou sin a práctica totalidade. Tampouco vamos quitar máis cartos do que costa, pero sí que os gastos dos nichos se van a recuperar. E logo, con respecto ao edil, pois hai unha parte que, como vos digo, estamos xestionando para non ter que, en vez do 40%, a ver se puxéramos menos, co cal, probablemente non nos faga falta poñer esa cantidade. E vou aclaralo para que despois no debate non xurda, está claro que isto non vamos pedir o 100% dos préstamos, vamos pedir, pero non nos vamos usar, seguro de todo, pero temos que telos por si hai que usalos para xustificar ante o Ministerio os fondos e que despois recuperalos, non nos queda outra. Ben, aclarado eso, vamos cos turnos de intervención. Mari, ten a palabra. Eu, como xa dixen antes, nos puntos económicos, no PEF non imos falar. Vale, turno para Alba, ti Alba, ou Alba, turno para teu. Bueno, dito xa falamos un pouco antes, así un pouco por riba, e eu creo que, bueno, hai que volver a dar os datos e hai que volver a decir que o endeudamento actual se é o 36%, pois vamos a pasar a máis dun 60%, co risco que eso conleva. E despois, bueno, o alcalde ten o vicio, o costume, por dicilo así, de falar unha e outra vez do goberno de España sen centrarse a falar e a
a explicar e a decir o que está acontecendo no Concello de Lalín, pero, bueno, o goberno actual sacou o edil 6 meses antes do que saiu o EDUSI no seu momento de Rajoy, que se retrasara 8 meses. E dito isto, eu creo que é importante tamén dicir que non se pode estar na misa repicando. Entón, non ten sentido que nos estemos vanagloriándonos de que recibimos X fondos do Estado, que veñen tamén de subvencións europeas, vexase EDIL, vexase EDUSI, ou como queira que sexa, que benvidos sexan, e eu estou a favor de que cheguen estes fondos a Lalín, porque en parte, bueno, axudaron a modernizar, ou siguen facendo, o que é o Lalín actual, non? Eu creo que unha cousa das outra é un pouco complicado entender. E deste préstamo tamén falaba a tenente alcalde que unha parte dela vai para a reforma da Praza de Bastos, reforma que xa tiña que estar feita a estas alturas, porque perdemos os 1,13, creo que eran millóns do PIREP, por certo, o único concello en Galicia que o perdeu e que por riba pagamos os xuros para devolvelo. Isto tiña que estar feito, non tiña que vir nesta partida. En todo caso, nós evidentemente non podemos estar a favor de endevedar máis do que xa estamos o Concello de Lalín. Eu creo que tamén Crespo non entendeu ou non me escoitou ou non quixo escoitarme ben a miña intervención en canto ao PEF. Eu en ningún momento dixen que estuéramos nunha ruína, nin nun risco, nin nun escenario totalmente difícil. Si é un escenario de cambio, e si que pedín varias veces que se aclarara o que iba a cambiar e que iba a implicar todo isto, cousa que non se fixo, pero es que falaban de ruína e de escenario moi difícil e de incremento da presión fiscal si ou si despois dun PEF foron os seus compañeiros, en concreto, como ben dicía, de Rodeiro. E iso saiu na prensa onte. Iso que eles ainda non plantexaron o PEF. Xa están nun momento de ruína, escenario difícil e incremento da presión fiscal. Iso é o Partido Popular. Por dicía Paz Pérez que nos tiña que dar leccións a nós do que implicaría un PEF. En todo caso, non o dixen eu, senón que o dixeron os seus compañeiros. E remato. Moi ben, gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. Nada, eu, como intento aprender sempre, o señor alcalde sempre saca a debate temas e despois reprendo aos outros que non teñen nada que ver co punto. Si que vou a utilizar o inicio deste punto para matizar dúas cousas. Quen lle puxo a tarxeta amarela foi Montero, do seu partido. Montoro, perdón. Montero non sacou as reglas nin todo o demais. A lei de contratos sufreu esta de quen lle fala, pero cando eu expoñía as cousas, vostede eso vio nunha realidade que nos servía para oprimirnos. Alégrome que recoñecera que ese informe desa interventora que caeu polo seu propio peso e que non comparto o criterio. E dicirlle tamén que é verdad que eu fui moi extensa nos puntos, pero vostede nun de peche utilizou 22 minutos. E vostede sumou os tempos mal e eu só utilicei 15. Pero, bueno, deixo aí. E voulle dicir, sí, porque o teño controlado, porque aparte controleino, sinto dicirlo, aposta, porque vostede como non sumou ben os tempos... Pero vostede interviu moito máis que a min, porque vostede interviu 17 no primeiro e despois de que deu 10 no segundo. Moi ben. E a súa concelleira, en todo o seu dereito, vamos, interveu... Menos minutos que a vostede. Vale, e vostede utilizou o tempo, é dicir, non a imos medir, pero... A ver, o meu tempo... E voulle dicir outra cousa, e xa para zanjar este tema. Traballar cun orzamento prorrogado non conleva ningún tipo de risco para o Concello. Un PEF, sí. Porque nun orzamento prorrogado fago o mismo e fixen o mismo que fan vostedes tendo o orzamento aprobado, que é modificacións. Sí, señor alcalde, sí. Ten que ser sanchista o orzamento. Exacto. Vale, entonces, bueno, xa centrándome no punto, temos que pasamos, como dixemos en reiteradas ocasións, a un endemento do 60,15%. Sí que está dentro da ratio, pero fagan a seguinte reflexión. Isto é aconsellable nunha economía doméstica? Non desaconsellano, pois imagínese nunha administración. Deixan hipotecadas as futuras corporacións durante 15 anos ca súa política de endebedamento. Nós... Os que salgan das urnas do 2027 teñen un problema, que é que non poden aceptar herencia a beneficio de inventario. Tes que collelo e facerlle frente a eses préstamos. Despois, sí que temos nos informes deste expediente que hai unha previsible inestabilidade presupuestaria, que se incumple a regra de gasto, que se acaba de aprobar un PEF, que é un pouco irresponsable seguir contratando deuda, que temos indicios de que non se vai cumprir estabilidade. E o que é máis esperpéntico é que cando abrimos a documentación deste punto,
Nada do que estaba colgado neste punto se correspondía co expediente que tiñamos a tratar. A persoa que lle fala chamou para avisar desto. Dalle. Eu chamei para avisar de que toda a documentación que había neste punto non se correspondía co que viña. Podíamos haber vido aquí e dicilo no momento, e quedarían en evidencia. E saco isto, fíxeno dun xeito construtivo, aínda sendo oposición, porque, vamos, é que era esperpéntico que estaba aí, pero que é máis esperpéntico é isto, que onte ás 10 da noite tiñamos a plataforma do Concello en mantemento. É dicir, querías acceder aos expedientes e isto era o que había. É dicir, non miran os expedientes. A golpe de viernes están colgado documentación do outro expediente no expediente que imos debatir aquí. E onte poñen en mantemento a plataforma un día previo ao pleno. Como que poñemos en mantemento? Pois terán o que controlar. Tamén os expedientes non o colgan vostedes, mas terán unha responsabilidade. Digo eu, é que aquí botar valor fora dáselle de maravilla. Entonces, bueno, vemos a súa política de equilibrar con endeudamento os orzamentos e adelantouse o señor alcalde dicindo que xa non van gastar estes 82.000 euros nunha réplica dun avión, cousa que o felicito porque neste nivel de endeudamento non considero que sea unha obra necesaria, por moito que despois se engalanara. Si imos gastar cousas, Este préstamo ten unha carencia de 2 anos, é dicir, vais empezar a pagar no 2028. Vostedes están facendo unha política de gastemos agora, que xa virán outros para pagalo, e despois temos que dicirlle que neste expediente dísenos que se contrata un tipo fijo, pero contratas un tipo fijo por toda esta situación de inestabilidade que hai no Concello, é dicir, incumplimento de regla de gasto, posibilidade de incumplir a estabilidade e todo o demais. Entonces, non é porque teñan... Porque vostedes isto de prever canto lle vai custar algo non é o seu. Pero sí que van a pagar de xurros por este préstamo, se o acometen na totalidade que nos dixeron que non o iban facer, 1.362.596 euros. Si isto se acometera na súa integridade, por cada euro que gasten agora, os lalinenses devolveríamos 1,32 €. E os bancos... Os cartos que lle pagan aos bancos en xurros sería moi interesante que os meteran en outro tipo de servicios aos lalinenses. E voulle facer unha reflexión final. Cos orzamentos máis elevados da historia deste Concello, que foron equilibrados con préstamos, e que temos o nivel de endeudamento máis alto, a min gustaríame que os veciños contestaran as seguintes cuestións. En que viron mellorada a súa calidade de vida? Que servicios teñen a maiores que non tiñan antes? Espera, que xa vou pola terceira. Conta ben. Deixo para despois. Non me dea, señor alcalde, que como teño outro turno, xa lle sigo no seguinte turno. Outro turno non. Sí, claro. É un expediente económico, a súa concejala vai volver a intervir, Bloques, se quer intervir, vai no facer, PSOE tamén, e a que lle fala vai querer intervir. Non é unha moción, é un expediente. Vale. E se quere, zanjolle agora, e a súa concejala xa non intervén e pasamos a votar. Como vostede queira, non teño problema. Como queiras ti. Non, dirige vostede. Ti, que dis? Sigue. Veña, acaba, se che contesto. Preguntas para os veciños. De que obras ou melloras se están beneficiando? Porque sí que facemos moita publicidade, pero despois ti sales á rúa e ves que as rúas dan pena e que, non sei, por definilo dunha forma práctica, creo que hai moita tristeza no pobo. Cada vez pechan máis comercios, cada vez estades o goberno máis alonxado dos veciños, cada vez os cartos públicos non están destinados a esa repercusión directa de beneficios, é a miña apreciación. Sí que é verdade que lle vou dicir tamén aos veciños para que subeu o IBI o 25%, pois esa subida que as familias lle pedimos ese fozo económico nun momento de recesión económica como a que estamos a sufrir, onde a cesta da compra é o máis elevado que
que está e que temos que todos poñer máis cartos en riba da mesa, ese esforzo que as familias están facendo, pagándolle ese 25% a maiores de IBI, e nesa subida da basura, ustedes están utilizando para pagar única, exclusivamente, xurros. E despois, xa sei que non me van contestar, pero sí que lle fago un interrogante. Teñen previsto volver subir os impostos ou teñeno claro que o van ter que facer para poder equilibrar? Pero a maiores deso, sabemos que non nos vai contestar porque o señor alcalde, cando foron as eleccións e nós o anunciamos, el despois aquí nun pleno con posterioridade recoñeceu que tiña claro que eso iba a pasar, pero que non o iba a decir porque políticamente non lle sacaba rédito. Si, dixo vostede, está grabado. Entón, aquí vai pasar o mismo. Van a subir os impostos porque o necesitan, pero non o van a decir porque políticamente non lle repercute beneficios. Moitas grazas, nada máis. Moitas gracias. Votamos entón ou como eu conto? Si, temos que votar. Me parece que dirijo vos. Ben, Alba, non estamos de acordo contigo por moitas razóns, pero sobre todo por unha que nos ten atenazados o goberno, e que non nos dá o que lle estamos pedindo. Agora sabe que lle estamos pedindo? Agora estamos lle pedindo que nos dé máis plazo no tema dos ediles. É o normal. Pero sabe unha cousa? Pedimos os alcaldes do PP, do PSOE e de todos os partidos. A ver se nos fan caso. A ver se nos deixan de ser tan leoninos e nos fan caso. Eu creo que nos farán caso cando se vayan para casa. Antes vai ser difícil que nos fagan caso. Pero, en todo caso, nos intentaremos cumplir co que temos agora entre maus. E despois, se non damos, pois non daremos, pero intentaremos cumplir a pesar de que non sexa razonable. Verá, Teresa, eu non lle escondo que, a ver, vostede probablemente lle doia, no seu adentro, de que algunhas cousas que fixo como concelleira delegada houberan feito de outra maneira. Agora, sabendo o que sabe. Pero o que non nos pode votar é a culpa ao Partido Popular, Asegúrolle que, mire, se houberan feito algunha, se houbera sido máis flexible en algunhas cousas e houberan feito algunha cousa máis, se cadra cambiaba o conto. Entón, mire, sabe o que é política? E non pretendo aquí dar clases a ninguén, a pesar de que xa son un perro vello, ou como din algúns do meu partido, unha vaca sagrada. Bueno, calquera dos calificativos non me ofende, non? Entre outras cousas porque me tratan ben. Mire, o arte da política, falado desde un punto de vista empírico e non estudiado por ninguén, é un arte que xa inventaron os cambotes hai moito tempo, que é o arte de dar e tir. Din que lle inventaron os cambotes, eu creo que é todo o deza, pero hai que dar e tir. Entón, que ocorre? Do punto de vista empírico, desde a miña vista de tantos anos de alcalde. Do punto de vista, hai que dar e tir. Que quere isto dicir? Vostede, se fora pescadora, sabía que cando se bota a caña, eu tamén, eu como máis mellor no plato que pescando, pero non. Cando se bota a caña, hai que soltarse dal, hai que turrar nun momento determinado. Hai que volver a soltar e hai que volver a turrar. Ese é o arte da política. É o arte da política. Entón, nin ser irresponsable, é dicir, eu non me endeudo, pero non fago nada, é unha opción. Hai quen fai así, Eu non me endeudo, pero non fago nada. Bueno, moi ben, tes unha deuda, tes saneada, pero o teu povo non avanza para nada. Nin ser un kamikaze de botarte moito diante dos cabalos e afundir a cuestión. Non se trata deso. Trátase de buscar un equilibrio. Mire, para ben ou para mal, aquí en Lalín estamos nas terras do medio. Lalín é o medio de Galicia. Despois, a nós gustanos ser un partido de centro. Tamén estamos no medio. E, por último, eu son da casa do medio do Souto, que é como lle chaman, a miña casa chama a casa de Pepe do Medio, por meu pai, porque é como lle chaman o apodo da casa. Quere iso dicir de que nese arte de dar e tir
hai que buscar un equilibrio. E dicir, non vou endeudar nada ao Concello, pero non fago nada, opción que a mí non me vale, que a descarto totalmente. Ou vou endeudalo moito e despois non dou pagado. Non, o equilibrio está nese medio. De ir dando, de ir soltando, porque é a forma de poder sacar un pouco para diante, senón non o dar sacado. Puxen o exemplo da casa de don Álvaro. Cando me dixeron que a casa que voaba, nós non tiñamos un euro para afrontala. E hoxe é de todos os larinenses. Naquele momento, se non lle boto valor, a casa voaba. E se non lle boto valor, os terrores da Gran Plaza non os tiñamos. E se non lle boto valor, o Concello non o facíamos. E se non lle boto valor, o Lalingarén non o facíamos. En definitiva, que eu creo que hai que dar un risco controlado. Había un dito, unha propaganda destas de televisión, la potencia sin control non sirve de nada. Pois, hai que ter potencia, pero controlala. E ás veces saleche mal, tamén hai que dicilo. Ás veces saleche moi ben, como foi o caso da casa de don Álvaro, saleu moi ben, porque nos vai costar unha miseria aos larinenses, e outras salen mal. Bueno, pero é ese riesgo. Pero eu prefiero ter ese riesgo a non fazer nada. Por lo tanto, que sepades que todo o que digo os grandes politólogos inventaron os cambotes. O arte de dar e tir é o que funciona en todos os órdenes da vida e tamén na política local. Iso aseguro eu e seino por experiencia e podo demostralo. Así que, moitas gracias, vamos a votalo e nós, obviamente, pois vamos a votar a favor. Votos emitidos 20, a favor 12 do Goberno, non 6 de Compromiso e do PSOE e abstencións 2 do Bloque Nacionalista Galego. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 10, resolución de recursos de reposición interpostos contra a aprobación definitiva da modificación puntual da relación de postos de traballo. Isto xa sabedes todos de que vai. Alguén quere intervir? Pois entón... Vamos a ver, as persoas que durante o prazo de exposición ao público da RPT interpusieron alegaciones, foron resueltos eses recursos aquí no Pleno e desestimáronse. E contra ese acordo do Pleno, eles interpusieron un recursos. Pois agora a proposta vai para desestimar os recursos. É o mesmo que aprobamos noutro Pleno. Nós votaríamos en contra de desestimar os recursos, entende? Sí, exactamente, sí. Votamos a favor, non? Mari, falta moito o voto. Mario. Vale. Ahora está. Votos emitidos 20, a favor 12 do Goberno, non 5, do PSOE e máis do Bloque, e 3 abstencións de Compromiso. Imos co punto 11, inclusión de núcleos rurais no proceso de estruturación parcelaria de Goiás. Como sabedes, a concentración parcelaria que leva o nome de Goiás, Xaxán e a Veiga, pois habíamos aprobado aquí unha serie de núcleos rurais que entraban na concentración, porque nos outros sitios non quixeron. E onde quixeron, pois propuxémolo, e onde non quixe a maioría, non. Bueno, pois un deles recordou que a Veiga capital, por así decirlo, o lugar onde está a iglesia, pois recordaron que preferían que a concentración parcelaria actuara no núcleo rural. Entón, dixémoslle que se había tempo consultámoslo na Xunta, dixernos que aínda podíamos propoñelo, e como consideramos que é unha cousa boa, porque entre outras cousas van fazer unha inversión importante na aldea para facerlle accesos, etc., pois agora están de acordo os veciños, entón traémolo aquí para decirlle á Xunta de Galicia que a parte dos núcleos que
que habíamos proposto que entraran en concentración, tamén entra agora o da Veiga. Alguén quere algunha aclaración nese sentido? Ben, entón non pasamos a votalo. Faltame un que é Mario. Andar lento hoxe, Mario, carajo. Pero se ti non bebes, home. Votos emitidos 20, a favor os 20, apróbase por unanimidade. Imos co punto 12, a moción do Grupo Municipal para instar ao Goberno de España a non obstaculizar a aplicación do Plan de Choque de Dependencia e Discapacidade de Galicia. Ten a palabra o noso portavoz Avelino Souto. Bos días a todos. En primeiro lugar, hoxe benvida aos novos concelleiros. Espero que teñamos así, non nos chegamos a cantar tanto como nos cantamos algunha vez Paca máis eu, pero inda que pase sempre arreglamos, así que hoxe supoño que non vai a ser o caso. Nesta proposta que traemos nós, o que vimos a falar non é nin de leis, nin de nada abstracto, senón de persoas concretas, de xente maior e outra que non é tan maior, que en moitos casos se ve obrigada pola administración e a burocracia que ten de andar en ventanilla para solicitar unha cuestión, solicitar a outra. En Galicia, en 2025, vendo que había esta problemática e este atascamento de expedientes, fíxose algo moi sencillo. Sacouse un plan de choques que se lle dixo que se tiña recoñecida a dependencia, automáticamente se lle recoñecía a discapacidade, con todo o que isto conleva. Que se ganaba con isto? Non había duplicidades, non había esperas, nin había, como digo, atascamento administrativo. Cal foi o resultado deste plan de choque? Máis de 12.600 persoas recoñecidas nun só ano, é que se ven a traducir que é xusto o doble do que se estaba a facer. Por poñerlles un exemplo e por aterrizalo, unha persoa como unha muller que se lle recoñece maior, que se lle recoñeceu a dependencia... Non está movendo o tempo. Vale. Recoñeceuse a dependencia, gracias a ese recoñecemento automáticamente se lle concedeu os beneficios fiscais que leva cando se recoñecen esa discapacidade. Pero que pasou? Resulta que o Goberno do Estado se enterou desto, deuse de conta que iba a recaudar menos por este plan de choque que sacou o Goberno da Xunta e levou ao Constitucional e paralizou que a xente que se lle recoñeza a dependencia automáticamente se lle recoñeza a discapacidade. Por unha única cuestión, un afán de recaudatorio. É o único motivo polo que paralizou isto. Que levou que tan só no tempo que tuvo paralizado, ao redor de 3.000 procedementos, é dicir, 3.000 persoas con nomes e apelidos viron os seus expedientes paralizados. 3.000 persoas que tuveron que volver a empezar un novo trámite para solicitar a discapacidade. En resumen, a Galicia que funciona pon solucións e logo está a España de Pedro Sánchez poñendo problemas. Nós o que pedimos é que se siga axilizando e que ese plan de choque siga a funcionar. E se falamos do SAF, porque ao final vai todo moi relacionado, ben sabemos como está a situación do SAF. O Goberno do Estado tiña que poñer o 50% do que nos costa o SAF e actualmente está poñendo un escaso 23%. O resto está o suplindo a Xunta de Galicia e os concellos, que ademais de tramitar e de levar toda a carga administrativa dese servicio, nos está repercutindo nun coste económico que tan só no ano 2025 foi de 586.628,76 euros de fondos municipais que non tiñamos que poñer ou destinar desde o Concello para ese servicio. En resumen, a Xunta achega as solucións dentro das súas posibilidades, como ven tamén vai incrementar a aportación do SAF para os vindeiros anos nun acordo firmado ca FEGAM. O Concello damos o 100% e sostemos o servicio no día ao día e logo está o Goberno do Estado que vende ese discurso de buenismo que sempre nos intenta vender, pero logo fai xusto o contrario e que simplemente está pensando en recaudar e en poñerlle trabas á Xunta e neste caso a todas as persoas que solitan a discapacidade e a dependencia. Moitas gracias, nada máis. Gracias, Avelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Carbón, ten a palabra.
Ben, bo día a todos. Ben, é o primeiro día que estou aquí, pero xa levo uns cuantos anos na política. Sei recoñecer as mocións tipos do Partido Popular. Esta concretamente aparece aquí no Concello xusto despois do acordo que comentaba Abelino da Xunta Cafegam. Eu digo sinceramente que o BNG votaría a favor desta moción se estivera redactada de outra maneira. Se o Partido Popular de Lalín instara ao Goberno de España e a Xunta a aplicación óptima do choque de dependencia e discapacidade de Galicia. Pero, evidentemente, non vamos a presentar unha transaccional para que variades a moción. Creo que xa nos vamos coñecendo, así que imos evitar ese trámite. Evidentemente, o BNG non vai votar en contra, pero sí se vai a ester nesta moción. O que sí pedimos é unha cousa, é un tema que o BNG leva reivindicando dende fai tempo no Concello de Lalín, que é que o Concello se sente dunha vez que as delegadas do SAF para que as condicións laborais das traballadoras deste servizo este nunhas condicións dignas e, polo menos, que o servizo se poda desarrollar dunha forma óptima. Ese acordo do que falaba vostede da FEGAM da Xunta, evidentemente non cubre os gastos suficientes para o servizo, polo tanto, seguimos nas mesmas. Vostedes non cumplen, é certo que o Goberno do Estado tampouco cumple, nun servizo tan sensible como este, pois evidentemente todos e todas deberían poñer un pouco máis da súa parte. Nada máis. Gracias, Carbón. Turno para o PSOE. Ten a palabra Alba. Bueno, unha moción máis do Partido Popular que ven na mesma liña. Mire que a mí non me gusta falar aquí nin ter que defender as actuacións do Goberno do Estado, porque é algo que creo que na maioría dos casos nin nos compete, nin temos competencias, nin vamos nin cortar nin pinchar. E creo, e se o dixen sempre, que deberíamos estar aquí falando de cuestións que podamos modificar nós e que podamos facer nós. Pero, bueno, unha moción máis, parte dun relato interesado que eu creo que non se sostén nin xurídica, nin económica, nin políticamente. Eu creo que vostede sabe, igual que a min, que discapacidade e dependencia non é o mesmo. Económicamente, o Partido Popular adoita sacarnos datos unha e outra vez, o que pasa que eses datos non se saben nin de onde saen, eses datos van cambiando, falábase fai pouco de 2.300 millóns, pasaron a ser 3.000, a nivel galego estou falando, e, bueno, eu creo que se sustentaran nalgo que fose unha evidencia, pois nós, dende logo, poderíamos estar a favor de mellorar os intereses dos veciños e veciñas, dos galegos e galegas e, polo tanto, dos larinenses, pero o problema é que non sabemos onde saen eses datos. E despois eu creo que non hai ningún ataque do Goberno de España á dependencia e a esta cuestión que se plantexaba en Galicia. Eu creo que o que hai é algo moito máis serio e importante, que é a defensa dun sistema público que ten que ser igual para todos, vivan donde vivan e sexan de onde sexan. Iso que tanto lle gusta defender a vostedes, pero cando a vostedes lle interesa, non? Entón non pode ser que en Galicia teñan unhas condicións e fora de Galicia teñan outras. E non é unha opinión, é unha obriga constitucional. Entón vamos partir deso. En canto, a suposta interferencia do Estado, é unha milonga. O que non se permite é cambiar o sistema de avaliación da dependencia e ter criterios distintos. E discapacidade e dependencia non son o mesmo. Entón, como non son o mesmo, tampouco podemos poñerlle criterios distintos. E eu creo que aquí o que temos é que falar con rigor e falar con seguridade xurídica, falar, ademais, de garantir a igualdade de todos e todas, porque, ademais, eu creo que, sabendo que, efectivamente, o sistema ten que estar mellor financiado, e estou totalmente de acordo. A mí o que me sorprende é escoitalo de vostedes, do Partido Popular, de falta de financiamento, cando os datos, son os que son. Xa sabedes que a min gustame bastante tirar de hemeroteca. No seu día, creo que polo 2016, Rajoy dicía que se fará o que se poida en canto a dependencia, porque non falaba nin de aumentar a aportación do Estado, nin de moito menos, botando balóns fora, como é o habitual.
E eu creo que a día de hoxe, como que é medible non é opinable, pois o Estado está facendo un maior esforzo en canto á dependencia en Galicia do que se fixo nunca, e iso sí que son datos. O que é medible non é opinable. Só no ano 2024, máis de 221 millóns de euros transferidos á Xunta, máis de 100 millóns adicionais para crear e mellorar servizos, máis de 18 millóns para teleasistencia, é unha inxección extraordinaria de 127, iba a dicir 121 millóns dende o 2021. E para poñelo en contexto, no ano 2014, co Partido Popular no Goberno de España, a achega do Goberno de España era apenas de 66 millóns de euros. Hoxe, co Goberno de Pedro Sánchez, estamos falando de prácticamente o triple. E insisto, temos moito que mellorar, e estou totalmente de acordo en que temos que facelo. Pero é que, claro, como veñan dicindo vostedes, claro, temos titulares que dicían no seu momento que Rajoy recortara 2.865 millóns de euros de dependencia na súa legislatura, pois, bueno, eu creo que, por parte de vostedes, leccións poucas, sobre todo cando falamos deste tipo de cuestións que, ademais, saíron adiante polo Partido Socialista, que foi quen impulsou a Lei de Dependencia, a base deste sistema que se recurtou durante o mandato do Partido Popular. E, dende logo, que nós seguiremos exixindo melloras de todas as administracións, de todas, tanto da estatal como da Xunta, da que vostedes se olvidan cando lle interese, e, por suposto, que se deixe de cargar nos concellos o prezo e o peso do seu custo. Pero, mentre vostedes prefiren falar destas cuestións, olvídanse de outras cousas, como que Galicia ten unha demora de máis de 393 días para valorar a dependencia, estamos entre as 4 peores comunidades de España, olvídanse de dicir que hai máis de 2.800 persoas que están en lista de espera, deso tamén se olvidan, e tamén somos a 4ª comunidade con maior déficit de prazas en residencias. Aquí non temos que facer coas persoas que necesitan unha residencia, o que implica tamén as súas familias. E non sei que me van dicir de que estivemos no Concello meses e meses sen persoal ou co persoal a medias no Departamento de Servizos Sociais. Iso non dependerá do Estado, non dependerá tampouco da Xunta de Galicia, nin de Pedro Sánchez. Iso depende de vostedes. Alba, agotou 2 veces 6 minutos, ou sea, 3 minutos, 6 minutos leva. E a emoción do PP, cando fa a súa nin lle conto. Non, agotei 2 veces o tempo. Vale, non. Queres máis? Queres máis tempo? Por parte vosa, quen fai? Ti, Rafa, te a palabra. Sí. Bos días, xa que é a miña primeira intervención neste pleno, darlle a benvida a Mari, persoa pola que teño grande estima, e pola súa familia, ademais, e polo outro concelleiro Carbón, que me precio coa súa amistade, de deixarlles tamén, desexarlles o mellor en este período que queda deste mandato. Despois debo decir que non sería eu se non dixese que felicito ao señor alcalde pola revolución que acaba de facer na historia da filosofía sobre o concepto de empirismo. Empirismo é basado na experiencia miña, me referíame ao meu, a miña experiencia. O mestre do empirismo foi David Hume, vostede a versión 2.0, evolucionada seguramente, felicitalo por iso. Bueno, esta moción vai defender a nosa compañeira Iria, pero por unha cuestión laboral tivo que abandonar o pleno, decirlle que nós estamos de acordo co espírito da moción do Partido Popular. É evidente que unha moción de partido que en uns concellos ten maior nivel de cumprimento que en outros. Si me preocupa especialmente a situación das traballadoras do SAF. É certo que os seus medios son moi limitados, pero eu creo que a base de todo isto é que a necesidade, os concellos están infradotados, non? E eu creo que a necesidade dun pacto local definitivamente que se senten as diferentes administracións a facelo sería absolutamente clave para poder cubrir unhas necesidades básicas tan importantes. Eu sempre lembro como no ano 15 entraba no despacho da alcaldía o entón teniente de alcalde, agora eurodiputado, e íamos a comenzar a facer o orzamento do Concello. E me preguntaba que por onde empezábamos. E eu dixenlle claramente que polos servizos sociais que os levamos ao doble en investimento e despois todo o demais, non? Eu creo que o Concello de Lalín ao mellor debería tomar nota deste tipo de políticas. Estos días salían unhas informacións que a mí me resultaron cando menos curiosas sobre o gasto que fai o Concello de Lalín a día de hoxe por habitante en servizos sociais. Falábase de 119 euros por habitante,
que é unha cifra case ridícula en comparación con outros concellos, non? É un dato que eu creo que o Concello de Lalín debería reflexionar, e máis tendo unha débeda a día de hoxe de 550 euros por habitante, é dicir, case 4 veces máis que o que se inviste en políticas sociais no Concello de Lalín. Eu animolles a facer unha reflexión ao respecto. Señor Crespo, vostede que está no Senado da Nación, ou do Estado, que é un defensor do municipalismo que eu lle recoñezo e que compartimos seguro que esta reflexión, eu creo que xa vai sendo hora de que as diferentes administracións se senten para falar dunha reforma do pacto local, da situación dos concellos, como se financian para logo non ter que asumir servizos impropios que o que fan, ahora podo decir isto con propiedade, que o que fan é capar as posibilidades de financiación dos propios concellos para cuestións como esta. E nada máis, moitas gracias. Gracias. Turno a Avelino. Ben, como estamos no primeiro pleno, parecía todo, señor Carbón, non me pode facer trampas ao solitario, porque, mire, eu, se leo ben, se colle a nosa moción, no punto 3 pon instar ao Ministerio a colaborar coas comunidades autónomas, e no punto 4 dalle traslado ao acordo do Ministerio é a Xunta de Galicia. Ou eu leo mal, ou vostede dime que non mencionamos e que votarían a favor se isto lle pasáramos á Xunta de Galicia. Home, eu que pon dar traslado ao acordo do Ministerio de Comunidade é a Xunta de Galicia. Eu, simplemente esa aclaración. Tamén dicirlle que as traballadoras do SAF, as delegadas do SAF e algunha traballadora particular, cada vez que me pediron unha reunión, e pode vostede corroborar, eu recibinas e escoiteinas o que me tiñan que decir. Entón, non entendo por que me dice que me reúna con elas, porque eu sempre que me solicitaron unha reunión, pois recibinas. Así que, quero dicir, por esa parte, ningún problema. Faltaría máis. Logo, señora Alba, vamos por partes. Entendo, primeiro, que non lle guste defender o Estado, e menos nesta materia, porque é complicada. Logo fala vostede de onde se sacan estes datos. Homos, do Concello de Lalín salen na liquidación e salen de cando se presenta o plan anual e salen os datos das facturacións do que se lle cobra aos usuarios céntimo por céntimo. Vostede que pensa que estamos rexindo aquí as contas da leiteira? Aquí vai todo céntimo por céntimo. Os datos son reais, son públicos, tanto os nosos como os do resto do Concello de Galicia, do que gastan no SAF, casi hora por hora, servicio onde se dá a quen se lle presta, que o usuario vai, a que hora entrou e a que hora saliu, con un margen de 15 minutos. Vostede onde pensa que sacamos as contas? Logo, claro, fai trampas cas aportacións que fai o Estado. Claro, é que só o SAF no Concello de Lalín no ano 2019 licitábase por 700.000 euros e no ano 2026, e despois de tantos anos de Pedro Sánchez, supera os 2 millóns de euros o que nos costa a licitación, polo que subiu o nivel da vida, que xa o temos falado moitas veces, que non os salarios. Así están as familias como están. Di vostede que non lle gusta que uns territorios teñan dunha maneira e outros doutra. A min tampouco. Claro, mire que curioso é que no SAF, en Galicia, o Estado aporta-nos o 23% do costo e ao País Vasco aporta o 50%. O que di a lei. Mire vostede que pronto caeu na súa propia trampa. Aí ten vostede as diferencias. Hai que comprar as horas de Moncloa, hai que compralas, e as horas de Moncloa valen moitos cartos. Aí o ten vostede. Dime vostede que non lle gustan a diferencia entre territorios. A min tampouco. Que a un lle financien o 50% e ao outro que nos financien o 23% e que nos deban máis de 300 millóns de euros a Galicia. E é o que nos deben aos concellos. E por outro lado, falando do acordo da FEGAN, claro, é mellor facer como non fai o goberno do Estado, mirar para outro lado e, bueno, é que non cumplimos, non sei que, oi, a Xunta de Galicia, é certo, vai seguir sendo deficitario o servicio, sí, pero... Perdón, Madrid. Vai seguir sendo deficitario o servicio? Claro que vai seguir sendo deficitario, pero co acordo que firmou a Xunta de Galicia ao Ayuntamento de Lalín, aos veciños de Lalín, vai nos supoñer que vamos a ingresar 300.000 euros extra, que non estábamos ingresando polo SAF. Pero que nos aporta? Aporta a Xunta de Galicia, mentras o Estado sigue exactamente o mismo. Sí, señora Forno, e... Señores do Bloque, que vostedes critiquen este acordo, eu xa sei que vostedes están en contra do non, e vexo que os novos concelleiros igual veñen tamén con esa mesma filosofía, pero oiga, cando algo se fai ben, cando algo está acordado, pois, hombre, polo menos eu non digo que felicitalo, pero xa criticalo,
pois creo que tampouco corresponde criticar un acordo como ese que se chegou entre a FEGAN e a Xunta de Galicia. En definitiva, aquí quen nos están a pagar e a sufrir son as persoas que teñen a dependencia e a discapacidade. O Goberno do Estado está tramitando unha lei que o que pretende é reforza o que decimos que só ten un afán recaudatorio, está tramitando unha lei, bueno, teñen aí no congelador, porque o tema das leis do Estado xa sabemos como vai, onde lle queren quitar esas bonificacións fiscais, e esta é a realidade que temos. Pola nosa parte, vamos a seguir traballando, poñendo solucións e intentar mellorar a dependencia e a discapacidade, como facemos sempre cando estamos gobernando sin ter discursos tan bonitos, eso sí. Gracias, Averino. Ben, pois aclarado o que xa aclarou Avelino co Bloque Nacionalista, dicirlle dicirlle ao PSOE que non sei se é o 23, pero en xeral, é dicir, todo isto ven dunha ansia política do PSOE de ser os grandes defensores dos máis débiles, que se poñen eles ese calificativo, e tamén de ser os paladíns da xente máis necesitada. Iso é todo faladurías. Os feitos, o que din é iso, e o que fan xusto ao revés. Recordo cando no ano 2006 nos reuniu en Moncloa o ínclito e nunca ben ponderado José Luis Rodríguez Zapatero, e eu lo teña na gloria políticamente falando, e nos dixo aos alcaldes, eu daqueles era de executiva da FEN nacional, era presidente da Federación Galega, era presidente da Federación Galega e era vicepresidente da Nacional. Fomos a unha reunión en Moncloa e acababan de aprobar iban a aprobar a lei da dependencia. Entón dixonos textualmente a Zapatero: señores alcaldes, claro, os alcaldes estábamos intranquilos vendo a que nos viña encima. E dixo, señores alcaldes, claro, unha vez máis, como é a tónica habitual do socialismo, pois minte. Señores alcaldes, veixos preocupados ca lei da dependencia. A lei da dependencia é unha lei que facía moita falta. Vale, é certo, a lei da dependencia é unha lei que facía moita falta e aí non lle quito mérito. Pero estade tranquilos porque os concellos non ides poñer un euro. Pois como non íbamos poñer un euro os concellos, pois resulta que tiñamos que estar tranquilos, porque o 50% vai no poñer o Estado e o 50% vai no poñer as comunidades autónomas. Marchamos daquela reunión convencidos de que a lei da dependencia iba a se pagar mitad ao Estado e mitad ás comunidades autónomas. Bueno, pois, a día de hoxe, o Estado, de todo o que é a dependencia, paga menos dun 27%, cando tiña que pagar o 50%. E paga un 27%, máis ou menos. E tiña que pagar o 50%. Eu é que a Xunta non quere, pero eu xo dixen aquí, eu mellor indo a fago, ir ao xulgado con este tema. Vou mirar si, porque agora solucionaron o tema en parte, pero non me parece normal que o Estado siga aportando moito menos e que aquí non pase nada. Que lle diga a Xunta, non, aporto a ti. Entón, ao final, que ocorre? Entre a Xunta e os concellos poñemos o 70% restante, cando tiñamos o 73%, cando tiñamos que poñer cero. Da lei da dependencia os concellos tiñamos que poñer cero. E cóstanos un riñón, e algún concello máis pequeno que nós non nos bota as cordas de milagre. Pero esa é a realidade, que o PSOE nunca cumple o que di e sempre quere quedar ben e non gastar nada. É unha artimaña moi bonita, pero que poucas ten as patas moi cortas, porque agora xa empezamos a conocer. O que fai é pon o seu aparato, dalle bombo, empezan a decir que son os que máis se preocupan de facer as cousas que teñen que ver con temas sociales e ao final non poñen un euro. Entón, que sepan vostedes que o Estado pon o 27% e o 73% pono os concellos e a Diputación. Bueno, perdón,
a Xunta e os concellos. O sea, os gobernos autónomos e os concellos. Ese é o que temos. Por tanto, nós aquí o que queremos é dicirlle ao goberno que deixe de tomarnos o pelo. O propio ministro recoñecía o outro día implícitamente que o Estado non está poñendo a parte que tiña que poñer. Pero dá a sensación de que a ustedes, señores socialistas, dalles exactamente igual. E mire, o que fai o Partido Socialista é igual co cuco. O cuco, saben o que fai vostede? O cuco non lle gusta facer niños porque é un nugallao, igual cor do PSOE. Entón non fai niño e vai poñer o ovo ao niño de outro paxaro. Normalmente, a unha pobre merla vai poñer, sobre todo, poñer unha das merlas. Nos outros, ao mellor, levan a zarapilda e non se atreven tanto. Pero as merliñas son máis dóciles e as probriñas deixanlle poñer ali ao cuco. Vai o cuco, pon o ovo no niño da merla. Non fixo o niño e pon o huevo. Vai a merla e choca os seus merlos e máis é malo o cuco. Pero o cuco, como ten máis corpulencia cos merlos, empezan a comer o cigallo e o cuco come por dous merlos. Os merlos quedan máis debiliños e cando tal dalle así con un ombreiro fora do niño, alá vai o merlo. E queda solo o cuco metido no niño do merla. E ao final, casi o cuco, cando vai voar, é tan grande como a merla. Ese é o que fai o PSOE, poñer o ovo no sitio, no niño dos demais, por nugallao e por non facelos. E iso é polo que traemos esta moción, para que deixe de actuar o PSOE como o cuco, entre outras cousas. Votamos. Medela, non me sale o teu voto. Votos en contra. Votos 19. 2 en contra do PSOE. Vos que votastedes? A favor dos do bloque. Abstención 2 do bloque. En contra 2 do PSOE. E a favor Compromiso a Marnos. Queda aprobado por maioría. Imos co punto seguinte. Moción do Grupo Municipal de Compromiso solicitando a comparecencia do alcalde no vindeiro pleno para informar detalladamente sobre o estado actual do proxecto de ampliación plurianual de Irmoil. Ten a palabra Rafael. Bueno, é unha moción que nos consideramos de necesidade de transparencia, non? O señor alcalde é consciente de... Estamos... Isto é como o Congreso dos Diputados, cando empezan a salir... No, e se irán... Xa, pero eso normalmente se fai cando falan os grupos residuais que marchan todos ali ao bar do Congreso. Marxou agora a tenente alcalde porque acabamos de votar que dixo que iba a facer unha gestión. Bueno, ben, señor Borceiro do Partido Popular, saudalo. É un tema importante isto que expoñemos compromiso nestes momentos. O señor alcalde sabe que eu son consciente, estou informado tanto por el como pola propia conselleira de Industria, dos plazos que hai para a ampliación do polígono, pero non é suficiente. Quero dicir que hai unha evidente falta de información aos empresarios e unha evidente falta de información á población sobre estes plazos cando se vai dispoñer de chan industrial en Lalín. Eu teño que facer por enésima vez o reproche de que no seu momento foi pedido chan industrial en Lalín e negouse, e por culpa diso Lalín perdeu enormes posibilidades de investimento tanto de empresas como a posibilidade de que moitos máis lalinenses pudesen estar traballando e que persoas que veñen de fora se pudesen establecer en Lalín e, entre outras cousas, axudar a xeración de ingresos para o propio Concello, a vida diaria de Lalín, comprar nos comercios, etc. etc. E isto foi porque o goberno de Alberto Núñez Feijóo no seu momento, por cuestións políticas, non o quixo facer. E se non digo isto, non sería eu. Eu da actual conselleira teño o mellor dos conceptos, debo dicir que é unha persona cercana, que é unha persona que cando un empresario lle pide reunirse con ela, faino inmediatamente. Non podo decir o mesmo de outras conselleiras,
da industria, sí. E, polo tanto, eu creo que é unha cuestión importante. Falando con empresarios dos máis interesados en investir en Lalín, é que non saben cando van dispoñer de chan industrial. Díxose no seu momento que, bueno, díxose varias datas, pero a última que coñecíamos é que no ano 25 íbamos a dispoñer de chan industrial. Despois, no último orzamento da Xunta, asegurouse que a mitad de ano, que é onde estamos máis ou menos en estes momentos, íase licitarse aos terreos. Eu digo que, dende un punto de vista técnico, é moi complicado que ata o ano 28, primeros 27 e 28, poida entrar, non xa entrar ali a primeira empresa, sino comenzar a producir ali algunha empresa. Eu creo que o señor alcalde máis eu sabemos das posibilidades que este está perdendo a Lalín en estes momentos. Estamos falando dun tema moi serio. E, polo tanto, o que lle transmito ao señor alcalde, ou a miña intuición me di que seguramente a esta iniciativa de compromiso vai contestar, polo menos en primeira instancia, o concelleiro de Urbanismo, que se informe en este pleno do que consideran que son os prazos a día de hoxe, para que o saiban os empresarios, as persoas demandantes de emprego que hai en Lalín en estes momentos, e incluso persoas de fora de Galicia ou de fora de Lalín, mellor dito, que queran vir a establecerse a polígonos que poden ser moito máis potentes do que son, para establecerse a vivir en Lalín tamén coas súas familias, porque haberá posibilidades de facelo. Sou plenamente consciente da partida que vai nos orzamentos da Xunta este ano, da que se pretende executar, pero a día de hoxe non se executou, que eu saiba, desa partida un só euro. Estamos xa na primeira semana do mes de maio, polo tanto, a metade de ano non se está cumprindo os prazos inicialmente previstos pola propia Xunta de Galicia. Sei que saliu a licitación, que houve empresas que se presentaron e, polo tanto, o que lles pido é que vostedes mesmos informen en este pleno soberano, representante dos cidadáns de Lalín, sobre esta cuestión, a ver como están estes momentos. Moitas gracias. Gracias. Pero si non se gastou no que é a construción, Rafa, pero si se gastou nos prologómenos. É dicir, pagaron os terreos que faltaban, pagouse o proxecto, sacouse a licitación e adxudicouse a dirección de obra e a Seguridade e a Saúde. Entón, simplemente agora o que falta é, exclusivamente, xa teñen as ofertas moi maduras, que lle adxudiquen a unha empresa e firmar o contrato e que empecen. É o que falta agora. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Carbón, ten a palabra. Sí. Bueno, antes de poñerme con esta moción, simplemente aclararlle ao señor Avelino que instar a alguén e dar conta a alguén son cousas bastante distintas. Ben, nós imos a votar a favor desta moción simplemente porque é unha cuestión sensible. Eu son traballador por conta allea noutro concello, son dunha pandilla de amigos de 11 ou 12 persoas das que só quedamos traballando na Lalín 2, ou que quedan traballando na Lalín 2. Polo meu traballo nun medio de comunicación tamén son responsable da hemeroteca. Estirando un pouco dela, pois buscas Partido Popular, Polígono Industrial Lalín 2000, e vemos como en 2019 retómanse as negociacións. Claro, retómanse porque estaban paralizadas. Non había negociación porque o goberno de Feijóo actuou de forma política partidista e bloqueou a ampliación do polígono mentras gobernaba outros partidos no Concello. En 2029 avanzan os trámites para o polígono Lalín 2000, 2021, 2022. Estamos nunha situación en 2026 onde aínda non se puso unha primeira pedra, facendo cálculos con compañeiros que son máis expertos que a min neste tema, pois auguraban que non habrá unha empresa no polígono funcionando no polígono Lalín 2000 seguramente antes de que remate esta década. É posible, é moi probable. E o que se está perdendo son moitas oportunidades. Lalín tiña en 2009 21.000 habitantes. Levamos moito tempo na corda flouxa e un dos principais motivos é que a xente non ten oportunidades de traballo na Lalín. Nada máis. Gracias. Turno para o PSOE. Mario, ten a palabra. Gracias, alcalde. Ben, eu, antes de nada, darle a benvenida a Mari e a Manuel como a miña primeira intervención e desexarvos moita sorte. A vosa sorte será a sorte dos veciños e veciñas. Benvidos. Ben, eu
Quero dicir que o Cuco é un páxaro moi inteligente, moi astuto. Carallo. Pero é zorro. Inteligente, pero no gallao. Normalmente no do Papo Rubio. Quere que traballen para ele. No do Merlo. Bueno, Papo Rubio. No, estás de coña. No do Papo Rubio é máis grande o ovo que o Papo Rubio. Normalmente non ocupan normalmente o niño Eu no, vi, é moi listo. non é fácil ver un cuco. Vaiche normalmente os niños das merlas. A meu pai chamabanlle Cuco e tamén era unha persona moi lista, moi interesante. E foi o primeiro candidato socialista á alcaldía de Lelín. Bueno, baixo o tempo todo. Bueno, no, douche máis, tranquilo. Vou empezar a miña intervención lendo uns titulares de prensa. Crespo agarda licitar as obras de urbanización da cuarta fase do polígono Lelín 2000 este ano, 22 de xaneiro de 2010. As parcelas da cuarta fase do polígono Lelín 2000 poderían estar á venda no 2012, 10 de abril de 2010. Sestur presentará en marzo a cuarta fase do polígono Lelín 2000, 30 de xaneiro de 2011. O Concello avanza na cuarta fase da ampliación do polígono Lelín 2000, 21 de xaneiro de 2021. Núñez Feijóo confirma que as obras do polígono Lelín 2000 comenzarán este ano, xaneiro de 2022. Luz verde a urbanización da cuarta fase do polígono Lelín 2000, outubro de 2025. Isto que acabo de ler son titulares de prensa ao longo de máis de 15 anos. E isto ten dous responsables, a Xunta de Galicia e o Goberno local do Partido Popular. 15 anos de promesas incumpridas. E dicimos isto, entre outras cousas, porque nos anos que o Partido Popular pasou a oposición neste Concello, lonxe de poñerse do lado dos intereses do lalinense, Crespo púxose do lado dos intereses do Partido Popular e chegou aquí pedindo un rexistro de empresas interesadas en asentarse no polígono, como condicionante imprescindible para que a Xunta de Galicia impulsara esta actuación. Curiosamente, cando o Partido Popular recuperou a alcaldía, ese rexistro non foi necesario. Volveron os titulares, volveron os anuncios e as promesas incumpridas. Nós, desde o Grupo Municipal Socialista, queremos deixar claro unha cuestión de principio. Estamos a favor de todas as comparecencias que se soliciten neste pleno, veñan de quen veñan, porque entendemos que non son un trámite democrático, xa non teño tempo, e de respecto á vencillanza de Lalín. E dicímolo tamén con claridade, cando hai proxectos importantes, como é o caso do Polígono 2000, a información non debería chegar só cando a pide oposición, senón que debería formar parte da práctica habitual do Goberno municipal. Estamos a falar dun proxecto clave para o futuro económico do noso Concello, porque dependen oportunidades reais de emprego, de crecemento empresarial e de fixación de poboación, algo moi importante, todos o sabemos. É precisamente por esa importancia o que non pode haber son dúbidas, silencios ou falta de información. Porque se houve retrasos, que todo apunta a que os hubo, importante non só é recoñecelos, senón explicar por que se produciron e que medidas concretas se van a tomar para que non se sigan acumulando máis retrasos. Dende o Grupo Socialista non buscamos confrontación por sistema, pero tampouco imos renunciar á nosa responsabilidade de fiscalización. E a mellor maneira de evitar esta confrontación é precisamente con información clara, rigurosa e a tempo. Por iso creemos que esta comparecencia non debería verse como unha obriga incómoda, senón como unha oportunidade para dar explicacións, para aclarar dúbidas e para xerar confianza. E por responsabilidade institucional, por coherencia co que defendemos e porque creemos que Lalín merece saber, anunciamos o noso voto a favor desta moción. Nada máis, moitas gracias e gracias polo tempo este tamén. Moitas gracias. Turno para o Partido Popular. Ten a palabra Pablo Areán. Ben, bos días a todos e benvidos os novos membros desta corporación, a Mari e a Carbón. As obras do polígono atópanse en proceso de licitación normal, está seguindo un proceso normal de licitación con todas as trabas e problemas que ten ese proceso, pero atópase nun proceso de licitación completamente normal. Estánse a licitar, como ben dicía
o alcalde todas as partes necesarias para este proxecto, as obras de urbanización, por valor de máis de 11 millóns de euros, estou falando sin impostos. Dirección de obra, máis de 279.000 euros, coordinación de seguridade e saúde, máis de 64.000 euros, control de calidade, máis de 79.000 euros. Estamos falando de unha cantidade superior aos 14 millóns de euros cos impostos. Tocan a misa con unha man. Ademais, tamén xa sí que se pagou unha parte, aparte de todos os traballos previos, pagou os terrenos e demais, tamén se pagou xa unha parte dos traballos da liña de reforzo de Fenosa na subestación, que tamén xa están pagados e colocadas as celdas. Presentáronse, como ben dicían, 14 empresas, é dicir, hai moito interés por facer esta obra, e constanos que están estudando xa a documentación que se presentou para esta licitación. Xa se abriu o sobre B, están estudando para empezar a abrir o sobre A. É dicir, o proceso normal dunha licitación. Non quero dar ningunha data concreta, e menos cando é un proceso que non depende para nada de nós, pero saben vostedes que a data que están a traballar é que as obras comecen no segundo semestre de 2026, cun prazo de execución de 18 meses. Eses son as datas, os datos que nos temos, os datos que nos constan. Ningún destes prazos, ningún destas datas depende de nós. Ningún destes procedimentos depende agora mesmo de nós. Todas estas licitacións saben que son datos públicos e accesibles, están publicados na plataforma de contratación e todos vostedes poden acceder a eles, polo tanto, oscurantismo e segredismo tampouco o vexo en ningún lado. Dito todo isto, saben cal é realmente a situación? Que a ampliación do polígono vai ser unha realidade. E vai ser unha realidade polo noso esforzo, pola constancia e pola nosa xestión, entre outras cousas. Vostedes mesmos o están a dicir, é un proceso moi longo, moi custoso, moi difícil, pero nós imos a conseguir esta infraestructura para Lalín como outras moitas, como foron o Concello ou o Lalín Arena. Miren, hai varias formas de afrontar as cousas. Os do non a todo, e non vou a poñer en referencias a quen pode ser un ou quen pode ser outro. Os de dame un papeliño máis, a ver se damos a volta a algo un pouquiño máis, complicámolo para ser un pouquiño máis garantistas, salvo que sea para darlle unha paga a alguén que non fai nada. Os que boten as mans á cabeza choriquean e queixanse porque as cousas son moi difíciles. Ou podemos apretar os dentes e traballar para que sexan realidade. E iso chámase xestionar. Cada un que escolla, por suposto, onde quere estar. Por favor, quería decir, cada un que escolla cal destes grupos, a cal destes grupos quere pertencer, pero nós escollemos o do traballo, o do esforzo e o da xestión. Os tempos son longos, son longuísimos, demasiado longos. Xa nos gustaría que foran moitísimo máis curtos, pero iso non depende de nós. A burocracia é insufrible, completamente insufrible e inasumible. De feito, o noso Estado, España, está a ter un problema de competitividade nunca vista, e vostede tamén o sabe. Queren vostedes solicitar a comparecencia de alguén? Soliciten a comparecencia de que ten capacidade para aplicar medidas reais para reducir esta burocracia. Non sei se é en Europa, se é en Madrid, se é en Santiago, pero o que está claro é que aquí en Lalín non é o sitio para plantexar isto. En términos burocráticos, se permítanme a broma, pregunten na seguinte ventanilla. Eso é o que nos di a burocracia, eso é o que nos está a entorpecer a España, a Europa, a nós en este caso. É o único que lles podemos decir sobre este caso. Os datos que temos de fechas, de datas, de prezos son eses, son os que nos constan. Os procedimentos burocráticos son os que son, tardan, son moi lentos e, desgraciadamente, isto está seguindo o procedimento habitual que é o que é. Moitas gracias. Gracias, Pablo. Turno para Rafa Cuiña. Sí, hai un grupo catalán de música indie que lle gusta moito o ex-voceiro do BNG e a min. Hemos estado incluso con eles en algún backstage, Love of Lesbian, que ten unha canción, un disco que se titula Maniobras de escapismo. É o que acaba de facer o concelleiro de urbanismo de Lalín, en este caso, remitirse a datos oficiais, que son irrebatibles desde o punto de vista do texto, pero si son rebatibles desde o punto de vista da súa execución. Eu son plenamente consciente que no orzamento da Xunta de Galicia a previsión é de comenzar a
executar estas obras na segunda semestre do ano 26. Efectivamente, tamén consta no orzamento da comunidade de que o plazo de execución que é previsto para este ampliamento, para esta ampliación, é de 18 meses. É certo. Como tamén é certo que eu teño dúbidas razonables de que pola burocracia. Por certo, di que esta cuestión non depende de vostedes. Eu, ata onde eu chego, e tradicionalmente o Partido Popular é un partido con diferentes sensibilidades nas súas familias, creo que xa menos que antes, pero con diferentes sensibilidades, tanto a administración local como a administración autonómica competente en este caso son as dúas do Partido Popular. Se non me equivoco, houve algún tipo de escisión ou pacto con algún tipo de transfuga como pasa en outros concellos do país dos Mil Ríos. Eu creo que, de verdade, deberían facer un exercicio de autocrítica e facer un exercicio de incluso de xenerosidade co veciñanza de Lalín e co empresariado de Lalín, partindo dunha base do recoñecemento de que vostedes estiveron errados coa política industrial que intentaron aplicar para Lalín dende hai polo menos entre 12 e 15 anos. De que se as cousas se tiveran feito como se teñen que facer con previsión. Para outras cousas, eu recoñezo que o señor alcalde é unha persona de previsión, que ten unha visión de futuro para algunhas cousas que podes compartir ou non. Pero na política industrial, en canto a dotar a Lalín de chan industrial, eu creo que vostedes cometeron un grave erro que está afectando as posibilidades económicas deste concello. E que o teñen que correxir. Chegamos tarde, pero que o teñen que correxir. E que agora que parece que veñen outra vez de novo tempos difíciles na economía, porque hai unha persoa que eu creo que é bipolar e fora dos seus cabais ao frente da maior potencia do mundo, e que temos dictadores xenocidias masacrando a povos como o povo de Gaza en estes momentos, e que xuntos atacan a países soberanos como Irán, non é ningún exemplo de nada Irán, eu creo que Lalín debería estar perfectamente dotado de chan industrial para non perder oportunidades que seguramente máis adiante non sexan posibles. E iso é responsabilidade única e exclusivamente de quen goberna. E se esta responsabilidade non se executa porque en un momento dado un goberno local non é do meu color político, é unha absoluta irresponsabilidade. E así, señor concelleiro e señor alcalde. Por certo, tamén me gustaría, entendo que rematará o alcalde falando desta cuestión, porque el sabe desta cuestión tamén, se nos pode comentar tamén que vai pasar con aquelas chamadas zonas de aceleración, que tamén se ten falado coa conselleira, que houve varias reunións de empresarios, en algunha delas estiven eu nesta mesma sala de plenos, sobre as posibilidades de facer estas zonas de aceleración que ten moitos menos trámites burocráticos para poder implantar empresas en chan industrial e que, de un punto de vista urbanístico, tamén é moito máis doado para poder non ter que mudar o plan de ordenación, que tardas entre un ano e medio ou 2 anos, para poder facilitar tamén chan industrial. Estas dúas cuestións, señor alcalde. Plazos e que pasa con estas zonas de aceleración, se finalmente hai empresariado interesado, se vai facer, se non, cando, en que termos e como teñen plantexado. Nada máis, moitas gracias. Pois moitas gracias. Pois moitas gracias. Vamos a ver sobre a ampliación do polígono. Obviamente, quen tería que comparecer a conselleira no Parlamento, non eu, porque é de quen depende exclusivamente. Nos depende o que pidamos. Pola parte nosa está pedido e solicitado. A cuarta fase de Lalín 2000 tuvo moitas complicacións porque nos pedímola hai moitos anos para fazer a Xestur. Xestur dixo que sí, non fai falta que Mario me recorde a hemeroteca, pero é unha hemeroteca totalmente sesgada, porque di unha parte e non di a outra. Entón é como cando escoitas unha declaración de dous persoas que están nun litixo, e te escoitas unha versión, e a versión deste parece que ten razón este. Escouta a do outro, e parece que xa non ten tanta razón este. E aquí realmente é o que pasou. Cando se acabou, cando na terceira fase quedaban sin vender na máis que 2 parcelas, solicitamos a cuarta fase. E díxosenos que sí. Empezaron a comprar o terreno de mutuo acuerdo antes de expropialo. E compraron o 50% do terreno a uns precios
fora do normal. A 20 e a 22 euros se pagaron os terreos. Por lo tanto, a Xunta tiña intención clara de facelo, porque senón non compraría os terrenos a mitad, algo máis da mitad dos 300.000 metros de mutuo acuerdo, porque que os iba a dedicar a plantar leitugas? Pois non. Por lo tanto, a Xunta sí quería facer o polígono. E resulta que, claro, cadrou o que cadrou, veu a crise tan global e tan fatídica que veu para todos, e o polígono habíase redactado o proxecto, habíase aprobado o proxecto, habíase sometido a información pública, estábase comprando, e de mutuo acuerdo comprouse, como digo, máis do 50%, e ibase expropiar o resto, un 40 e pico por cento, ibase expropiar, que despois cobraron moito menos, anos despois cobraron moito menos. Pero daquelas tiña un precio hasta que houve unha sentencia do Supremo que puxo as puntos sobre as íes, e que o terreno que che expropiaban é un terreno rústico, non era un terreno industrial, e o terreno industrial pasa a ser cando faz a recalificación do solo e como tal o faz. Era un despropósito que pasaba en Galicia, era un auténtico despropósito. Pagar un terreo rústico a 20 e pico de euros. Era un auténtico desastre, insostible. Menos mal que despois de que algún xulgado dixo unha cousa, o Supremo dixo que tiña que dicir, mas foi o TSJ primeiro, e, polo tanto, quedou claro de que o terreno non é industrial. O terreno que che expropian para un polígono é rústico, e pasa a ser industrial unha vez que se cambia a planificación, pero, obviamente, contando cos recursos que para iso fai falta. Por lo tanto, a Xunta tiña intención de facelo e quería facelo. Os terrenos xa os estaba comprando, o proxecto estaba aprobado e tiñamos todas as bendicións, tiñamos os permisos todos. Solamente faltaba acabar de expropiar os que non venderon de mutuo acuerdo e adxudicar a obra. Pero neste momento hai a crisis e cae para todo, para todo. Dase conta que estamos falando do ano 10. Eu gobernei hasta o 15. Por lo tanto, para todo e tamén para a LIN. Pero para a LIN é para a zona franca, para a zona franca non, para a zona onde estaban facendo a Xunta tamén a ampliación ali cerca da área de, non me sale agora como se chama, teño debaixo da lengua, na zona de Salvatierra, por aquela zona que estaban facendo a Plisán. Parase todo en Galicia para todo, hai un cataclismo para todo, e seguimos insistindo en que fai falta solo industrial. E nese momento a Xunta ocúrreselle sacar da chistera que o solo industrial, como se viña facendo hasta agora, que non se podía seguir facendo, porque había polígonos industriales que estaban para dar toxos e silvas. E, polo tanto, meter ali tantos cartos sin que tuvera un retorno razonablemente importante e a corto plazo non era posible. Entón, a Xunta sácase da súa manga, naquel momento, que só se farían polígonos donde houbera solicitudes comprometidas por escrito de empresarios que fueran facer ali as súas naves. Obviamente, iso que significou? Que nós dixemos eso, pero ninguén o solicitou. Naquel momento, un momento de incertidumbre como había, ninguén solicitou nada. Co cal, o polígono noso, que estaba comprado o 50% dos terreos, e que estaba para executarse, e que tiña os permisos de fomento, o permiso de medio ambiente, o permiso de patrimonio, tiña absolutamente todos os permisos, estaba listo para adxudicar. Pois parou todo, e pasou o que pasou. E non foi só un lalín. E pedían eso, pedían que houbera compromiso. Aquí ningún empresario firmou querer ir para a cuarta fase comprometéndose a comprar X metros. Por lo tanto, como non lle podemos aportar á Xunta de Galicia esa documentación, o estudio, o sea, o polígono quedou en stand-by. Ven o ano 15, é certo, eu viví no eu. A ver, sei por onde va, sí, pero que non recollían as condicións, non cumplían as condicións para ali, que só a nave que pedía esa persona que didís tiña 200 metros, ali non hai forma de facelo, e nin agora. Entón, ven o ano 15 e nós perdemos o goberno de Lalín. Obviamente, a Xunta siga cambiando unha filosofía.
ou traes empresas que tal, ou se non hai empresas comprometidas, non se fai. Eso foi o que pasou. Cando volvemos no 19, eu retomo o tema. Retomo o tema e vou ver a Xunta, naquele momento a Feijóo, e digolle, mira, isto de ter o compromiso dos empresarios para poñer é unha fórmula para non querer facer polígonos industriales onde nos fan falta. É para seguir facendo onde sempre. En vez de reequilibrar o territorio, o que facemos é o contrario. A nos fai nos falta de solo industrial por se ven alguén chamar á porta e podelo comprar. Non que previamente teñas que pedilo, porque eso pode funcionar noutros sitios onde hai moita tensión, pero non é o caso de la LIN. Entón, salvo que nos queiras condenar ao ostracismo do noso polígono industrial, pois non se pode facer así. Retomamos o tema, ano 19. Ano 19, mira que eu non son fácil nesas cuestións. E así mo reconoce a propia Xunta de Galicia. E retomamos os temas no ano 19 e hasta agora fixemos todo posible. Houve que facer un proxecto totalmente novo. Porque cambiou a lei, cambiou a norma e, polo tanto, as cesións que había para o Concello desapareceron máis da mitad, como saben. Por lo tanto, houve que fazer un proxecto novo. Quixemos facer un proxecto moito menos ambicioso para que costara menos, para que repercutira menos o metro cuadrado. Todos os permisos, patrimonio e medio ambiente, e Fomento túvonos parado ano e medio. Desde que tiñamos todos os permisos faltaba o do Fomento tardou ano e medio despois do último. Cando por fin tivemos todos os permisos do Fomento, entón a Xunta expropia, paga os terrenos todos e agora ten todos os permisos de medio ambiente, de patrimonio, e está na fase última. Isto houbera sido mellor? Home, mire, non me poden acusar a min de lentitude, porque debeu ser que a nova, digamos, a nova etapa debeu ser do máis rápido que houve. Así que mire como irían os outros. Eu no ano 19 contaba nese mandato ter as máquinas traballando, xa sabía que antes era imposible, pero antes de acabar o mandato, é dicir, no ano 23, contaba ter as máquinas traballando ali. Sei o que contaba eu, pero non foi posible porque a Xunta non dou andado máis rápido e, sobre todo, porque Fomento retrasounos ano e medio que, por certo, queríanos poñer unha condición que era invalidar a cuarta fase da Lei 2000. E era facer unha obra de 3 millóns de euros, unha rotonda elevada, que xa con eso xa defuntaban a cuarta fase. Demos con algún subterfugio porque decían que ali que iba a haber 9.000 vehículos día, é imposible, pero é o que decía Fomento, e por eso nos daban a licencia, e estivemos aí bastante trincados. Ao final, pois bueno, aínda que eu non estou moito de acordo co refrán que nunca es tarde se la dicha es buena, iso é mitad e mitad. Eu estou satisfeito porque agora sei que vai para diante si ou si. Agora non teño ninguna dúbida. Os cartos están aí, están metidos no orzamento, os permisos están todos, os sobres da licitación presentáronse moitas empresas, o cal quere dicir que é unha obra que se vai executar razonablemente ben, porque senón non se presentaban tantas. Creo que 16 empresas se presentaron, 14 empresas se presentaron, eu tiña a idea de 16, será logo que 2 que non cumpliron, que quedarían fora. Bueno, é igual, presentáronse bastantes empresas, a Xunta contaba como que se presentaran menos, porque hai bastante... Bueno, as empresas agora xa non van tanto como iban antes, porque teñen máis dificultades para executar as obras, e agora, pois, están prácticamente ultimando, máis ti sabe lo de Boa Tinta, que están ultimando os sobres últimos xa para abrir as plicas económicas e facer a adxudicación. En canto que fagan, as obras van a empezar, pero cando vai haber suelo industrial, pois a execución. O que si é certo é unha cousa, é que vaise poder simultanear. É dicir, cando este, digamos, adxudicado a obra, se algún empresario quer ali unha parcela, pode comprala sobre o papel, e cando se este executando, ele xa pode ir facendo partes da súa. Non a mellor, se hai movimento de terras, non, pero sí que se pode facer os clásicos permisos, o sea, xa lle podemos dar licencia. Antes de que a Xunta acabe de facer o polígono, unha empresa que irá ir para ali pode ter o proxecto feito
a licencia concedida, todos os permisos, etc. etc. Non vai poder entrar ali físicamente e escarbar para facer a súa nave ata que este en fase moi avanzada o polígono, por si sufre modificación aquela parcela. Pero cando non sufra modificación vai se poder facer. Por lo tanto, vai ir o máis rápido que se poida, pero antes non demos. E aí sí que non foi porque eu non quixera. Por lo tanto, o ano 2010 é certo que empezamos con moito garbo, ven a crise e paraliza todo, e logo despois pídenlle a Lalín o que lle piden a todos. Non é que houbera unha paralización cautelar, é que lle piden o que lle piden a todos, porque naquela etapa recordolle que creo que non se fixo prácticamente ningún polígono industrial en Galicia, ningún. Non é o noso, ningún. Acabaron os que estaban adjudicados, pero non se fixo ningún. Por lo tanto, nos tratáronse igual que a todos. Cando ven o 19, seguían con esa cantinela. Empezamos a decir, oye, que quere? Que son as empresas vayan para Portugal? Que quere? Entón foi cando empezamos a, digamos, a apretar o que pudemos, entón, pois, xa non nos fixo falta ter a petición das empresas. De todas maneiras, nós tiñamos feito un borrador con peticións de empresas para poder solicitar que eso que fora para diante. Por lo tanto, máis pronto que tarde, eu calculo, pero eu non son que ano dice, a min o que me dixo a conselleira é que neste mes de maio debían estar feitas a proposta de adjudicación e conforme a teña que vanlle a adjudicar a empresa e logo para firmar o contrato calculanlle 2 meses e despois empezar a obra. Fecha, pois non se sabe. Se en maio está eso e logo despois está a proposta, da empresa adjudicataria e logo firmar o contrato coa empresa, pois son 2 meses e despois entre que fai ali os acopios e tal, bueno, eu calculo que deberíase empezar a obra no ano deste ano. Deberíase, pero eu non o quero garantizar porque en principio deberíase. Esa é a idea que traballamos, pero non depende de nós. Eu podo dicir cando vamos fazer a pista de non sei onde. Eso sí, hai o plan Concellos, nós con cargo ao plan Concellos imos facer 1,5 millón de pistas, de euros me refiero, e entón podo dicir, pois mire, esta obra faise máis ou menos en tal fecha, e pode dar un marxen de 3 meses. Aquí non, porque non depende de nós. E sobre as áreas estamos traballando nas distintas posibilidades que hai, e tamén creo que onde haxa iniciativa hai algunhas actuacións que requiren de moito suelo industrial e onde haxa iniciativa empresarial particular nos imos a apoiar totalmente. Imos a apoiar totalmente e imos facer os PIEs e se fai falta e os PIAs e os, como se chama o outro? ZAPE, sí. ZAPES. Imos facer algún ZAPE e imos facer probablemente algunha PIA. Porque se algunhas empresas necesitan tanto terreo que xa case absorberían unha parte da cuarta fase. Inda que a cuarta fase é case tan grande como outro polígono todo, case. Son 300 e pico mil metros, non? Entón, bueno, pois, eu creo que, a ver, podíamos ir máis adiante, sí, eu xa me gustaría, pero non demos. Pero agora, como digo tamén, nos ditos xa me podedes poñer o copyright, fame que espera chea non é fame. Así que eu creo que agora pouco queda para poder ver a cuarta fase unha realidade e máis ao mellor poder facer un PIE ou un PIA ou un Z, ou un ZAPE. Ahora poñen uns nombres tan raros. Falta que lle poñan a un CIPI e xa queda o CIPI e o ZAPE. Pero en todo caso, estamos traballando en 2 PIAs, posiblemente nun terceiro PIA, que ti conoces moi ben, e a cuarta fase do Lalín. Entón, en principio, sei o que teño que dicir do polígono, eu podo comparecer as veces que quera, pero non podo explicarlo mellor porque non o sei. Eu explico todo o que hai, eu que teño. A mí xa me gustaría, a ver, eu como comprenderás que me dera ter o polígono industrial feito para as eleccións do ano que ven, eu estaría feliz. Que máis quixera eu, pero non dou. Pero non porque non queira, nin porque non traballara, porque eu podo dicir que desde que volvín á alcaldía non houbo mes que non fixeron a xestión con respecto ao polígono, e algunha delas por bastante disgusto me causou. Pero o que é certo é que a día de hoxe está a cousa moi avanzada, claro que podía estar máis, pero menos mal, porque outros concellos non teñen nin eso. E como digo, cando estuvo ese tempo paralizado, media Galicia porque houve unha crise global e Xestur estaba en números vermellos totalmente. As Xestures estaban para
ou non digo para desaparecer, pero estaban moi mal de saúde, porque tiñan invertido e non recuperaban. Pero claro, a filosofía é que se o que invirte a administración ten que recuperar todo, a ver como competimos con outros sitios onde o suelo industrial pois é testimonial. Eso é a gran dificultade que temos en Galicia. Eu se che vale así, eu creo que... Ben, entón, votamos ou non votamos? Non, se queres, votamos a favor e das a comparecencia por feita. Eu máis non podo explicar que non sei, Bueno, pois logo votamos que non. Vale. Votamos entonces en contra. Fáltame un. Ahora, xa está. Votos emitidos 20, a favor 8 da oposición, en contra 12 do Goberno, abstencións 0. Queda rexeitada. Imos ca moción seguinte, moción do Grupo Municipal PSDG e PSOE para a elaboración dun plan municipal de conciliación anual. Ten a palabra Alba. Bueno, vou intentar ser un poquinho rápida. Bueno, o que temos aquí é un pouco que nos pide a xente na rúa. Falamos de conciliación, eu falo de conciliación desde o primeiro día que entrei na política. Eu creo que isto é un problema real, pode que máis grave do que pode parecer así no principio. É un problema para moitas familias e que, ademais, afecta a outras cuestións como o asentamento de poboación, como as cousas que lle preocupan a Crespo, de haber que as persoas se deciden ter fillos ou cans, ese tipo de cousas, e tamén a man de obra cualificada que precisan as empresas e que precisa a industria no noso concello, non? Isto, como dicía antes, é algo que nos trasladan os veciños día a día, unha vez tras outra. Falamos ano tras ano tamén sobre estas cuestións e nos creemos que o que necesitamos ahora mesmo é facer un plan para que non cheguemos como ano pasado, a mediados de xuño, non saibamos os pais e nais cales son as prazas que vai haber nos campamentos ou cantas vai haber no concilio, cantos van quedar fora, etc. etc. Vemos tamén como ano tras ano e convocatoria tras convocatoria se quedan nenos e nenas fora das escolas infantís públicas sen ter tampouco alternativa nas escolas infantís privadas, porque aquí hai unha e ten a capacidade que ten e non temos outra, e vemos como, hai xente que se vai a outros concellos veciños para conseguir prazas para as escolas infantil, para os cativos e cativas. Eu creo que do que estamos falando é de imposibilidade de planificación, cando salen as ofertas tarde e mal e arrastro, e que os pais e nais están agora mesmo facendo malabares, e a veces nin sequera iso, que é o que fan as familias en xeral para ver onde deixan os seus cativos, como poden facer con eles, e claro, hai que ter en conta que os nenos a todo agora non quedan só nas casas nin poden facelo, non? O que precisamos é ter unha oferta en materia de conciliación suficiente para cubrir a demanda. Tamén é importante que se valoren que os criterios que sexan o suficientemente bons como para valorar as necesidades de cada familia. E, por ende, nós o que traemos aquí é un pouco as propostas que nos demandan os veciños e veciñas, e creo que todas son realizables, non hai ningunha que sexa un canto ao sol, nin sexa moi difícil de facer. E eu creo que temos que facer como Concello é pelexar por incrementar as prazas ata cubrir a demanda real. Veremos estes días que estamos en épocas de matriculación. En canto ao Concilia, aos campamentos e demais, eu creo que é preciso que as convocatorias saian en tempo e forma e cunha antelación suficiente para que os pais e as nais poidamos saber o que vamos a facer con os nosos fillos, poidamos saber se teñen praza ou non e poidamos planificarnos e adaptarnos. E, ademais, un sistema de acceso a esas prazas xusto. Isto das historias de persoas facendo colas aquí ás 7 da mañá para inscribir os seus fillos nun campamento, non tiña moito sentido. Despois foi cando se abreu a vía telemática, pero si é certo, Abelino, que vostede di que non,
Na última convocatoria non, nas anteriores sí, pero si é certo, Abelino, que para saber que campamentos hai, había que vir polo Concello, porque non estaban publicados horarios, non estaban publicadas prazas, non estaba publicado como e cando se facía cada un, nin as idades ás que recollía cada campamento. E iso creo que comprobamos moitos pais e nais da última vez, é dicir, no ano 2025, que había que vir ao Concello e preguntar cales eran os requisitos, cales eran as convocatorias, cales eran as prazas, etc. Eu creo que iso debería ser unha información totalmente accesible desde calquer punto, non ten sentido que sexa de outro xeito. E, bueno, son cousas que hai que mellorar, é perfectamente factibles se hai unha planificación e se hai un plan anual. E falamos de ofrecer oportunidades porque conciliar non é só coidar, tamén temos que facer actividades no rural, fomentar o deporte, a cultura, a natureza, etc. O único que pedimos é un Lalín con oportunidades para a xente que queira vir vivir aquí, para a xente que viva, que queira ter fillos, e para que esas familias non teñan que escoller entre coidar os seus fillos, ou ningún proxenitor teña que escoller entre coidar os seus fillos ou traballar e manter a súa vida laboral. E remato esta primeira. Gracias, Alba. Turno para o Bloque Nacionalista. Ti, Mari. Mari, ten a palabra. Dende o BNG imos votar a favor desta moción porque fala dunha realidade que moitas familias coñecen de primeira man. Estamos falando de algo básico, poder conciliar. E iso non pode depender de parches nin de programacións concretas puntuais. Ten que haber servicios públicos estables durante todo o ano que lle dé a resposta ás familias que traballan. Cando chegan as vacacións escolares xa sabemos o que pasa. Faltan prazas e moita xente ten que facer malabares ou pagar opcións privadas que non sempre son posibles. Isto non pode seguir así. É outra cuestión clave. Iso tamén é unha maneira de fixar poboación. Se queremos que a xente quede a vivir en Lalín, temos que poñer facilidades reais no día a día. Moitas grazas. Gracias, Mari. Turno para compromiso. Pois, efectivamente, debía ser unha prioridade para o Goberno de Lalín. Insisto nos datos que saíron hai pouco estes días de investimento social por veciño de 119 euros, bastante por debaixo da media de outros concellos similares e de outros concellos máis pequenos. O concello, por exemplo, da Golada baixe a algo máis, me parece que algo máis do doble, non? E anunciamos o noso voto a favor da moción do PSDG, pero debo decir ya a súa voceira que si é un brindes ao sol moi ben intencionado, que eu comparto tamén, porque estamos vendo cales son as prioridades deste goberno, e eu creo que este tipo de cuestións parecen non importarlles especialmente. Para o que vostede pide aquí, que este grupo comparte, ten que haber unha dotación orzamentaria dunha relativa importancia e estamos vendo por onde van os tiros de investimento neste concello. Polo tanto, é ben intencionada esta moción, é necesaria esta moción, compartimos o seu espírito e imos votar a favor. Outra cousa é que consideremos que sexa posible visto o visto, non? Nada máis. Gracias. Turno para o Partido Popular. Portavoz Abelino Souto ten a palabra. Ben, vamos por partes. En primeiro lugar, señor Cuíña... Un matachín. Señor Cuíña, que logo tiene... Espera. Dalle. Decía, señor Cuíña, que xa lle irei contestando, según lle vou contestando a señora Forno que dixo, pero, hombre, que afirme que non é a prioridade deste goberno a materia de conciliación, claro, por suposto que se pode facer máis, pero nos estamos dando solución a todo o que está na nosa man. De feito, nos últimos tempos incrementáronse 2 aulas nas escolas infantís e, como ben saben, está xa redactando un proxecto para unha ampliación da escola infantil, entre outras cuestións. E, señora Forno, fixo vostede un discurso, vamos a decir que moi elocuente, que todos podemos compartir algunhas das frases que dixo, pero eu vou molestar, que non escribí moita cousa, a ir desgranando punto por punto que propuxo na súa moción. O primeiro que pon é solicitar ao Goberno unha elaboración dun plan municipal de concilia para o verán, Nadal e Semana Santa. Señora Alba, o concilia ten un contrato. Xa hai unha planificación de cando son as de verán, as de vacacións, as de Semana Santa. De feito, o Concilia de Verán xa abre mañá o plazo para escribir os nenos para o Concilia do Verán e xa vai estipulado no contrato cando se van a celebrar esas
cando son ese servicio durante todo o ano según as festividades. Logo, dime que se fan un incremento do número de prazas. Mira, este goberno xa incrementou as prazas para este ano dar cabida concretamente a todos os nenos do Colexio de Prado que había unha alta demanda. E máis lle digo, en Secretaría xa teñen o novo contrato do Concilia que vai a salir e sale con un incremento do 29% das prazas con respecto ao contrato anterior. Logo, no punto 3, que non sei se foi por descoñecemento ou por qué, pon que lle demos prioridade ás familias que traballan os dous proxenitores ou no caso que sexan monoparentales e demais. O 31 de 10 de 2025, neste pleno, trouxos unha modificación da ordenanza de conciliación onde se deixaba aínda máis claro esa prioridade onde vostedes me tacharon de Vox, que dixeron nese pleno que descubriran que era de Vox, e precisamente esa ordenanza o que traía era esa modificación que vostede estaba poñendo que, polo que vexo, nin se enterou. Logo pon publicar a oferta dos campamentos en tempo e prazo e demais. É certo que sempre se pode axilizar máis, por suposto. Pero, mire, voulle contar unha historia. Cando vostedes gobernaban, no 15 de junio tomamos posesión, eu descoñecía como iba a administración e o señor alcalde e a teniente de alcalde tuveronse que mover na xunta nun sitio e noutro para que nos deran plazas dos campamentos porque a 15 de junio non tiñan absolutamente nada contratado para os campamentos de verán. Eso foi o que fixeron vostedes no ano 19. Logo di implementar un sistema de solitudes accesible e demais. Sempre saca unha guía e ademais hai unha dirección de correo habilitada para esas inscripcións tanto do Concilia como campamentos. Pon impulsar unha oferta diversa de actividades adaptadas para todas as idades. Este punto foi o que máis me gustou. Mire, hai familias con nenos con capacidades especiales. Eu recomendolle que falen con eles. É o que lle dixo o señor Nicolás González Casares sobre os campamentos e se podían acceder eses nenos. Sabe o que lle dixo? Que polo coste que tiñan que non poderían acceder. E dígolle de varias familias que me deron as grazas un montón de veces, e para eso estamos en política, porque desde que nós estamos, eses nenos sí que van aos campamentos. Eso foi o que dixo o señor Nicolás González Casares. O seguinte punto, desenvolver un programa específico de actividades para a mocidade. Ves, este sí que é no punto que podo estar un pouco máis de acordo, que estou de acordo que sí que se pode facer máis actividades para a mocidade. No punto 7 podemos estar de acordo. E logo, no punto 8, estudar un autobús para ir ao Pozo de Boi. Señora concelleira do Partido Socialista, xa hai no verán un autobús gratuito para que a mocidade poida ir ao Pozo de Boi, ir e vir ca tarxeta benvida. Entón, xa existe ese autobús gratuito. Tens que estar menos en rodeiro. Como lle digo, vamos seguir traballando, vamos seguir intentando mellorar na conciliación, incrementando as prazas como vai agora co novo contrato, sempre facendo un caixe de bolillos dentro dos recursos, porque hai que ter en conta que estes servicios incrementaronse un montón e ademais seguir intentando dar ofertas nas escolas infantís aos rapaces. Mais nada, moitas grazas por todo o que lle dixen, vamos a votar en contra. Moi ben, gracias Abelino. Turno para Alba Zorno. Alba, ten a palabra. Bueno, a ver, eu creo que vostede falou de necesidades, aí pon idades, se le ven, non necesidades, pon as dúas cousas, efectivamente, pero eu non teño problema ningún en decir que hai que recoller todas as necesidades e todas as idades. Hai un problema cos campamentos, que hai moitas veces que proxenitores que teñen dous fillos teñen que levar a un 15 días a un campamento e outro 15 días a outro, e é moi complexo e é inviable e é algo que non se pode utilizar, que ao mellor hai que estudiar e darlle unha voltiña, pero igual cando teñan fillos ou algúns dos que aquí que teñan que non teñan posibilidades económicas ou de calquer outro tipo de buscar un xeito, e atopan o problema a isto, e atopan o problema a que salgan as plazas o 8 de xuño, 8, 9, 10, o día que sexa. Por iso pedimos unha planificación. Di vostede que xa hai unha planificación. Home, hai un contrato, pero que haxa un contrato non quere dicir que a xente sepa que mañán abre o período de concilia, porque non o sabe. E digo eu que son nai e seguramente aquí haxa outras nais que non o saben tampouco. Entón, o que temos que ter é unha planificación, o que temos que facer é dicirlle á xente cando comezan os prazos, cando rematan, cantas prazas hai, para que idades e que é o que se vai a facer. Iso é o que estamos pedindo. Nada do outro mundo, eu creo. Fala do Pozo do Boi, aí falamos do Pozo do Boi, falamos do Pazo de Liñares, falamos de espazos como as Fragas de Catasós, etc. E dicirlle que o autobús que vai ao Pozo do Boi colle a xente en Lalín. Pero se, por exemplo, un chico quere parar en Botos ou evidentemente na parada de autobús non o colle, só lo sale dun sitio puntual. Hai mil cousas que mellorar. Vostede non pode dicir aquí que que vostedes son os que pensan na conciliación e os que máis pensan na conciliación, porque é que perderon fai pouco 420.000 euros que viñan para a conciliación do plan corresponsables. Se yo dixemos, e volvo yo a decir, se perderon este diñeiro é que lle preocupa o máis mínimo e o absoluto.
Preocuparíalle se tuvera unha necesidade vostede nese sentido, pero póñese no sitio das familias que teñen esas necesidades, igual que no sitio das familias todas que se quedan fora das prazas infantís. É verdade que aumentaron as prazas, siguen sendo insuficientes. De nada sirve que sexan gratuitas e que siga vendendo todo iso se non hai prazas suficientes, se hai pais e nais que teñen que escoller entre ir traballar, ter fillos ou coidar os seus fillos, ou buscar algunha maneira, ou pedirlle a algún veciño, ou pedirlle a alguén que quede con eles. Iso é o que non nos sirve. E sacaron o Concilia, vostede falaba do ano 2019, pero é que o ano pasado pasou o mesmo. O ano pasado non era 15 de xuño, era 10 de xuño. Vostede leva no goberno, canto tempo leva aquí no goberno? Mire no periódico, mire na prensa que día o sacaron, o 10 de xuño, 10 días antes de acabar o período electivo. Entón, non me veña co ano 2019, que estamos sempre ca mesma matraca. Eu creo que o que temos que facer é buscar unha maneira de mellorar isto. Evidentemente, como di Rafa Cuíña, por verse que as prioridades son outras. E son outras porque este servicio de Concilia, que antes decía Crespo, que os cartos de DIL e de EDUSI veñen para o que veñen, isto iniciouse con cartos do EDUSI. Isto puxose en marcha con isto, así que con isto tamén se poden facer estas cousas. Dalle. Remato. Já me ataches. Ben. Bueno, Alba, o que queda claro é que cando vos pasan a información para facer as mocións, os informadores podían vos afinar un pouco máis, non? Ao menos saber que hai un autobús desde aquí a Vilatuxe, porque non é da hora, Pero que non pedimos a Vilatuxe, o pedimos a 3 ou 4 sitios. O Pozo do Boi está en Vilatuxe. Pero pedímoslo ao Pozo do Boi, ao Pazo de Liñares, ás Fragas de Catasós, pedimos que recolla a xente que pasa polo camiño, por pozos. Os do PSOE sodes como ao cuco, xa xo dixen antes, sodes igual cos cucos, pero os cucos son, a ver, listos non son gorros, porque son gorros. O cuco é un paxaro que non é moi recomendable, porque metello o xugo, metello o xugo aos outros, metello o xugo aos outros. E nos currámolo nós. E vos non. Vos sempre practicades a filosofía de faced o que eu digo. A filosofía é unha filosofía que pode valer para algunhas historias. De feito, decíano algúnes porque sempre había xente que é moi boa para pontificar, pero despois a hora de dar trigo, pois ese é como fai o PSOE. E o PSOE, ao longo da súa traxectoria por este Concello, pois cando lle tocou os servicios sociales, sabes cantos cartos perdestes daquelas co ínclito que nunca ben ponderado Nicolás? Sabes que tiñades unha subvención importantísima e que a palmastes? Íntegra. Por lo tanto, non nos veña a dar clases, porque no momento que vostedes tuveron a responsabilidade aquí, porque non a tuvo o señor Cuña, tuveron a vostedes, pois fixeron bastante mal, ou polo menos moi deficiente. Entón, mire, eu xa sei que todo é mellorable, e seguro que algunhas cousas as podemos mellorar, estamos intentando melloralo, pero ustedes son desas persoas que queren que facer xusto eso, o contrario do que predican, e polo menos hai que ter, desde o Partido Popular, polo menos, aínda poñemos unha parte importante, valga a redundancia da nosa parte, para sacar os proxectos para diante, pero vostedes non, vostedes fan ao revés. Así que, mire, esa pontificación de que facer o que eu diga ou non o que eu vale, ou non o que eu fago, para nós non nos vale, porque xa teñen moi muñida. Así que sigan adiante que a súa filosofía, sigan vendendo que son os campeóns do mundo en políticas sociales e non fagan absolutamente nada, que é o que fan. E, sobre todo, non planifiquen, nin saquen para diante ningún proxecto interesante, porque que sacou o goberno socialista nos últimos 8 anos nesa materia? Digo eu, nada, prácticamente nada. E como a xente pensan que a engañan con ditos, pois sigan pensando eso, porque entón estarán na oposición moito tempo. Alba, eu non lles pido que vostedes que non teñen dedicación lle dediquen o que lle dedicamos nós. Non é normal. Non me parece normal. Pero sí que me parece como alcalde que lle podo exixir ao portavoz dun grupo desta corporación que se documente un pouco máis. Que se documente un pouco máis, non sei se traballe máis ou non, pero que se documente un pouco máis á hora de facer peticións ao goberno. E, sobre todo, que non nos pida aquilo xusto
Que vostedes é no que falla sempre o Partido Socialista. É no que falla sempre, estrepitosamente. Ben, vamos a votar en contra. Votamos. Faltame aí... Medela non está? Vale, entón son votos emitidos 19, a favor 7, 2 do Bloque, 3 do PSOE e 2 de Compromiso, en contra 12 do Partido Popular, abstención 0, queda rexeitada. Temos un expediente fora do orden do día, antes de rogos e preguntas, temos un expediente por urxencia que é a bonificación do IBI do uso agrario. Sabedes que todos os anos hai que traer o tema das bonificacións das granxas, está aquí, Aquí puxeron un orden do día. Espera. Mira. Sí, eu teño aquí na orden do día no ordenador, Te sei. Sí, está aí no orden do día, Esa é a bonificación ás granxas para non pagar o IBI, pois teñen que solicitalo. Son dúas, non, Abelino? O que me dixo de vos que... Son dúas. Presentáronse 4, pero están dúas admitidas. Outras dúas están rechazadas. Unha porque xa estaba bonificada e outra porque... Houve veto secretario. Non é agrario. Ben, trátase de dúas granxas que pediron a bonificación do IBI e que todos os anos lle temos que concedelo, non? Entón, quédate con el se queres. Vale. Entón, primeiro temos que votar a urxencia e por votamos o fondo. Votamos primeiro a urxencia. Paz. Ahora sí. Votos emitidos 19, a favor 19, apróbase por unanimidade. E agora, espera, añadir urgencia. Bueno, tiña que haber posto aquí. Teño Marcos aí diante que non... Temos que votar en segundo. Votamos a segunda ocasión. O mesmo, agora votamos o fondo. A favor. Carbón, faltas ti. Agora está. Votos emitidos 19, a favor 19, apróbase por unanimidade. Vamos a rogos e preguntas. Rogos e preguntas? Tes a palabra, Carbón. Sí, unha soa pregunta. Como o vosso compañeiro Avelino acaba de dicir que o Partido Popular se preocupa polas os nenos con necesidades especiais, queríamos saber que vai facer o Concello de Lalín no caso das dúas familias que se acaba de retirar o cuidador nos colexios de Vilatús e de Cercio. Máis preguntas? Alba. Eu teño outra, pero basicamente é a mesma que acaba de facer Carbón e basicamente era tenor dos recentes recortes do persoal de apoio nos centros de Vilatuxa e Cercio. Entendemos que os pais... Pero faina igual e contestamos. Sí, porque é que senón depois non vou ver a resposta. Por iso non, digo que fagas igual a pregunta. Eso, entendemos, sabemos que os pais e nais destes colexios se reuniron con concelleira por parte do Concello de Lalín e entón necesitamos, ou gustaríanos saber se trasladaron esta necesidade á Xunta de Galicia e se teñen constancia de se a administración da que falamos vai solucionar esta necesidade e de ser así, pois cando vai a darlle solución. Vale, máis preguntas? Sí, eu teño unha pregunta. Mario, ten a palabra. Primeiro, dende o Grupo Municipal Socialista queremos trasladar ao Pleno a preocupación existente entre numerosos veciños e veciñas de Lalín respecto ao estado do tramo da Beirarrúa situado na avenida... A ver, Mario, non confundas unha moción cunha pregunta. Pero digo que vou argumentala primeiro. Dicen que iba a argumentar. A pregunta non se argumentan, argumentanse as mocións. Preguntas. Pero é que senón non ten sentido.
Bueno, pero entonces na pregunta, mételle na propia pregunta o argumento. Bueno, Tendo en pues conta que a urbanización tal pero que está máis mal... dará que argumente que faga preguntas Bueno, despois, Queira, digo pero eu. é que é erro, é que senón convirtelo nunha moción. O municipal a cometer a reforma, dá que nos digo. Bueno, vou na facer Fai como empecé. queiras ti, veña. Gracias, perdón. Nada, fai como queiras ti. Son moitas as persoas que nos teñen feito costar as súas queixas debido á falta de acondicionamento deste espazo que constitúe un acceso fundamental ao novo ambulatorio. Na actualidade, este tramo carece de beira, rúa aceitada e de rampa accesible, o que obriga a moitos usuarios, incluídos persoas con mobilidade reducida, persoas en cadeira de rodas ou familias con carriño de bebé, a invadir a calzada co conseguinte risco para a súa seguridade. A pregunta é se ten previsto o Goberno Municipal acometer a reforma de educación deste tramo na Avenida Buenos Aires para garantir a seguridade e accesibilidade dos peós. En caso afirmativo... Pero en que tramo falas de Claro, Buenos Aires? liáchesme, xa non dixen o... Non, pero en que tramo... É que falas O tramo da vouche dicir ahora, sí. É a Avenida Buenos Aires, a altura do Cementerio Vello. Xusto onde se entra para o Cementerio Vello, hai ali como uns postes de luz, está moi incómodo aquilo, a verdad? E despois, ao cruzar a pista do cementerio, non hai rampa, hai unha acera, e hai moita xente que vai con carriño de bebés, cadeiras de rodas. Na outra acera sí que se fixeron as rampas. Efectivamente, ali onde o palo. Está bastante mal, realmente. Vale. Esa é a miña pregunta. Vale. Más preguntas? Gustaríame argumentar a primeira. Sí. No, eso está mal, que eu cando vou por ali, o sea, ti vas pola acera e hai moita rampa para baixar. Sí que está mal, sí. E además hai moitísima xente que sube ahora por ali, porque aparte dos veciños hai moita xente que vai ao ambulatorio. Sí, claro, en silla de rodas ou por aí hai unha dificultad. Ou con bebés, con carriños. Sí. Rafa, ten a palabra. Cantas preguntas dis que presentou? Sendo meu pai alcalde, unha vez presentara 100 preguntas en rogos e preguntas. 300. E sabes quen as contestou? Presentou non sendo o teu pai alcalde. E sabes quen as contestou? Eu. Sí, creo que a contestación foi a todas non, ou algo así. Sí, pero montaras un Cristo. Eran 300, bueno, perdón, eran 300. Varias cousas. Primeiro, me traslada... Non estabas ti de secretario, César? Non, hombre, non. Estaba usted. A ver, non é posible. A ver, eu sendo alcalde tuve entre secretarios e que fixo no terceiro. 300 preguntas. No 98, 99. O que di Rafa é outra cousa, é preguntar a unha sola, pero... Sí, que creo que quedara solo o meu pai no salón de plenos con ele ou algo así. Bueno, ao que vou. Algo así. Trasládame usuarios do Paseo de Pontiñas que concordo que houve unha invernía bastante potente este ano que pode afectar, lóxicamente, pero que hai un montón de balaustradas de madeira en un estado bastante deteriorado. Gustaríame, rogolles que tomen nota desta cuestión, por se as hai que remudar. Insisto que houve un inverno excepcional, é certo, e que afecta a este tipo de material, pero creo que o Paseo de Pontiñas, na medida do posible, canto máis se vaya mantendo e non deixando as cousas para o final, despois xuntase todo, e incluso en cuestións económicas a veces é imposible. Segundo, vin en bastante mal estado varias pezas de enlosetado da matemático Rodríguez, ali xusto diante da estatua de Loriga. Agora que fixemos nos no seu momento, eu creo que repoñelas estaría ben, porque vexo bastantes, en bastante mal estado. Sabes o que che digo? Sí. Eso afectache tanto ao vosso goberno como ao noso. Onde pasen vehículos non se pode poñer pedra. Da igual a pedra que poñas, no kilómetro cero. As pedras que puxemos teñen este gordo. E lo que enas igual, toda igual. Arreglámolas 10 veces, non hai forma humana. Era un proxecto que había feito vos. E puxemos a pedra, eu acordoume que dixera ao director de obra, dixo, mira, Abel, isto aquí, o girar, cando giren para a plaza de iglesia, os de carga e descarga van a mover. Non, esta non se moven porque a pedra é así de gorda. Por móvense todas. Podelas ver ali, e na plaza de Loriga pasa igual. Sí, pero hai nas que cambiar, porque senón van a acabar provocando un accidente ou calquera cousa. Por suposto que hai que cambiarlas, pero quero dicir que ten un mantenimento moi malo. As rúas, temos un acordo para
señor voceiro e señora concelleira de Cultura, temos un acordo para poñer nomes ás rúas. As propostas de compromiso eran Hortensia Taboada, Manuela Veledo, concordáramos co Partido Popular a de Quinteiro Fiuza e o cambio de nome da Rúa Castelao. Parece que non avanzamos, eu que lles pido que se este mes podemos avanzar en acordo en este sentido e as novas propostas, o Bloque no seu momento dixo que iba a traer novas propostas o anterior voceiro para isto, pero senón nós finalmente acabaremos traendo en modo de moción, o cal sería absurdo. Eu creo que podemos chegar a un acordo xa antes do verán para estes nomes de rúas, non? Despois, rógolle que teñan en consideración, especialmente a concelleira de Deportes, o asesor de Deportes, que con toda a seguridade nos estará escoitando dentro do seu despacho no ordenador. Está aquí xa. Bueno, por donde estea nestes momentos. Que creo que sería boa idea ao principio de tempada facer unha especie de festa do deporte ou feira no deporte na que coas carpas do Concello todos os clubes deportivos poidan presentar aos seus socios, pois ali, por exemplo, retirar carnés, facer novos socios, e incluso recibir a patrocinadores. Eu creo que sería, porque me trasladou algunha persoa relacionada co deporte na liga, e eu creo que estaría ben a principio de tempada pois facer un acto así, e que sería incluso bonito para escenificar a potencia que ten o deporte de la liga, especialmente o deporte base. Eu trasladolles rogolles que teñan en consideración esta idea e vostedes verán se convinte ou non executala. Despois tamén, que cara ao próximo orzamento, non sei se pode facer técnicamente antes, que creo que sería interesante que todas aquelas empresas que estén axudando económicamente o deporte base en la LIN pudesen ter algún tipo de incentivo do punto de vista das tasas municipais, que se pudese estudiar algún tipo de medida para incentivar que se apoio do deporte base por parte de entidades privadas pois o máximo posible, non? Pero como dices que se incentive? Pois, por exemplo, que se unha empresa X dá X cantidade de cartos a base do deporte, pois, por exemplo, do baloncesto, pois que despois do punto de vista das tasas que se rebaixen as tasas municipais. Non é posible, xa pedirá un informe. Non é posible técnicamente. Ten que ser posible, como a bonificación. Igual que é unhas bonificacións. Podemos bonificar, pero non por ese motivo. Sí, basicamente como as granxas, ao final... Pois poden facer... Xa como as fundacións, cando, por exemplo, agora ven o Xacobeo, e as empresas que se acollen o Xacobeo, pois desgravan, cando os lle das unha donación, desgravan. Os concellos non podemos facer. Home, non, porque non temos competencias neso. Eu creo que... Pero sí podemos facer bonificacións en impostos e tasas municipais. Claro, é como refiro eu, claro. Capacidade de autogoberno, que tanto lle No, gusta pero ti podes agarrar e baixar as tasas municipales a unha empresa que colabore co deporte. Denlle unha volta a este tema, falen coa interventora. E do mesmo xeito que negocian con ela para que non poña un pez con medidas, pois o mellor podemos chegar a un acordo para que isto sexa posible. Non é un tema de intervención, é un tema de interpretación da lei de bases. É tan evidente como eso, tan sencillo como eso. Bueno, a mí non me gustaría ter que pedir un informe ao respecto, pero eu teño as miñas dúbidas legais sobre esta cuestión. Eu creo que sería moi ben recibido tanto polo deporte base como polas propias empresas. Eso estudiei no eu e estudiei na fondo cando fixemos a fundación nós fixemos unha fundación para o deporte. Ben, cando fixemos a fundación, eu quería, a fundación era unha fundación municipal para o deporte de aquí, e iba encaminhado por aí. E quixemos bonificar as empresas que colaboraran ca fundación. E non foi posible. E era unha fundación municipal, para canto máis, alguén que lle dé a un club algo que ti non tes control deso, porque unha empresa di que lle dou ao club tal, e o club devolve e ti non tes control deso. Imagínate que eu agarro, son un empresario e digo, vouche dar ao Club Deportivo Lalín, vouche dar X miles, eu desgravo, e pois ti devolver unha parte. Nós non temos control deso, iso é imposible. Iso é imposible, porque para unha fundación que sí que tiñamos control, dixéronnos que non, pediremos un informe ao CEPAM da Diputación. A interventora dicía que non. Secretaría, quero recordar que tampouco. E non podemos facelo para a fundación, unha fundación municipal, que o que se iba a facer é repartir os cartos que viñeran á fundación para os distintos clubs de acordo cas fichas que tuveran, non? Era un pouco a idea. Así que eu non creo que eso sea posible, pero dámoslle unha pensada. A teniente alcalde que dixo durante a súa intervención, literalmente leo, os informes de secretaría os firma a intervención. Isto non entendín esta... Non creo. Foi un erro. Non creo que dixera eso. Vale, digo que me está... Non recordo, pero se dixen que non colegio. Vale. Será
E que a estas alturas doeríame que se lle limitase as súas competencias ao señor secretario. Digo, por iso digo. A ver, que... Máis competencias non quere, verdad, César? Bueno. E tiña unha sobre o PEF que creo que, dado o que se comentou hoxe, vou na reservar para dentro de 2 plenos. De 2? De 2 plenos. Polo PEF, tis? Sí, tiña unha do PEF, pero visto o que se dixo xa aquí sobre o PEF, porque quero comprobar unha serie de datos, vou na deixar para dentro de 2 plenos. Perfecto. Non hai ningún problema. Alguna pregunta máis? Algún rogo? Nada máis, desexarles que teñan todos un moi bo día e nada máis. Pois moi ben, levantamos a sesión e